cambia constantemente o meu asiento. Todos, estamos todos, non, César? María Jesús non ven? Non ven? Non está María Jesús, do goberno están todos, non falta ninguén. Entón, nada máis que María Jesús. Bueno, pois vamos a comezar o pleno extraordinario, punto 1, catálogo de persoal, relación de postos de traballo do Padroado Cultural de Lalín. Ten a palabra a vicepresidenta do Patroado e a concelleira de Cultura, Begoña. Como que irades, se tal dou unha pequena explicación así por encima do catálogo para a xente que non estivo no Padroado, se vos parece, despois se queres votamos os dous ao mesmo tempo, non sei. Non sei. Mellor é tratalos independentes, Paco. Falamos outro día de Son cousas facer o distintas. Falastes outro día de... No Padroado sí, porque queiras que non é ver, tamén ali tampouco ten maior importancia, sin embargo aquí eu creo que é mellor votalos por separado. A ver, votalos por separado, por suposto, Begoña. E despois tratalos, eu douvos unha pequena explicación do que é do catálogo e despois se queredes intervén Raquel. O que o presidente manda. Moi ben, veña, pois tratámolos individualmente, xa está, non ten maior problema. Bueno, pois con respecto ao catálogo de persoal do Padroado, o cal xa se aprobou outro día por unanimidade ali no Consello de Administración do Padroado. Nese catálogo contémplase todos os postos de traballo necesarios para o Conservatorio para que poida funcionar en perfecto estado. Como ben sabedes, non dispoñamos neste momento de todas as especialidades e por iso se intentou agilizar isto o máximo posible para poder cubrir os postos de trompa, trompeta e o de fagot. Así, rectificado, quedaría un catálogo onde se contemplaría un vicedirector, un xenfe de estudios, un secretario, 11 docentes, un técnico especialista e locutor de radio, 2 locutores de radio e persoal de limpeza, un persoal de limpeza. Para poder facer este catálogo, como ben podedes ver, cada un dos postos ten diferentes puntuacións e iso fíxose en base a unhas entrevistas previas e unhas valoracións e clasificacións de todos os postos. Os cales se foron puntuando distinto, dependendo do complemento de destino e do complemento específico, que cada un deles puntúa cousas diferentes. Todas as especialidades do Conservatorio, que son para exercer a docencia das ensinanzas artísticas, requiren para que sexa legal unha categoría mínima de A2. E o resto son postos de C2, C1 e AGP. Ademais, cada posto de traballo vai asociado a unha xornada adaptada ás necesidades que agora mesmo requiren as matrículas. Por iso, algúns teñen xornada completa, outros 30 horas, por exemplo, flauta e percusión, outros teñen 20, saxo, tuba, trompa e trompeta, e, por último, fagot, que son pouquiños alumnos, tería 10 horas.
Este poderá seguir cambiando, dependendo das necesidades que haxa cada ano, das matrículas que se fagan. Entonces, bueno, en principio este ano, como ben dixen, fixose esa valoración previa e as necesidades eran estas. Terminaches. Ben, turno de palabra para os voceiros. BNG. Eu non sei para que temos as xuntas de voceiros e despois o que ali acordamos non se fai. A ver, eu entendo que a concelleira pense que pode sacar peito neste tema e por iso quere intervir neste tema. Pero creo que isto dista moitísimo do que acontece na realidade. Porque este tema ten un responsable e dúas vertentes. Un responsable que se chama Partido Popular e por dúas cuestións. Porque o problema de persoal, por máis veces que repitades, e por iso eu, sin ligar estes orzamentos, me parece un debate tan falso, pero falarei no segundo punto disto, o problema de persoal nesta casa non o creou o anterior goberno, verdade? E a situación do conservatorio e os contratos que ali existían tampouco. E como iso non o creamos nós, senón que, no máis estricto senso da palabra, herdámolo de vostedes, hai outra segunda cuestión, que é que a solución que vostedes aportan aquí, que non sei o que podemos ver con ollos positivos, é algo que nos negaron sistemáticamente a xente que teño enfrente miña, non? No anterior mandato. Quero dicir, están vendendo unha solución como vos xestores, cando, e como que se preocuparon do conservatorio, que son os campeóns no conservatorio, cando esta solución era negada sistemáticamente no anterior mandato porque evidentemente nos tiñan bloqueado co concelleiro tránsfuga poder aprobar uns orzamentos, non? Por lo tanto, eu creo que é moi interesante que tamén vostedes rematan isto que lle estou dicindo, non? Porque é auténtica realidade. Díganme se nós tiñamos a posibilidade de poder facer isto para solucionar os problemas do conservatorio, non? E pois unha vez máis, non? No conservatorio hai un debate que incluso se produciu ali nuns termos que eu vou respetar esos termos porque me pareceron moi interesantes, pero hai un problema político importante de fondo que vostedes nin citan, non? Porque non vai a ser que fagan, que incomoden ao seu partido, non? E é unha vez máis algo que desde o BNG levamos pedindo sistemáticamente, que é o tema e que vostedes teñen apoiado en varias ocasións e despois noutras según como lles sople o aire. Pois non, como é que o conservatorio non é algo que tiña que asumir o Concello, senón que tiña que asumir a Xunta. E seguramente é un debate complexo, é un debate que pode haber argumentos por os dous lados e non é un debate de brazos abertos, porque quero dicir con isto, creo que non todos os conservatorios, ni moitísimo menos, están nas condicións e co aval que ten o Conservatorio de Lalín e, polo tanto, nós sí que seguimos defendendo co Conservatorio de Lalín, seguramente co de Pontareas, e ainda onte falaba ali con compañeiros de Pontareas neste sentido, pois co seu nivel, a súa trayectoria avala que isto sexa así, non? Por lo tanto, competencias impropias como este, eu creo que, bueno, pois é o debate verdadeiro e é a solución real, porque senón estes problemas van seguir acontecendo, non? Pero, insisto, se vostedes crean unha RPT porque non a tiñan creada, se vostedes, digo no conservatorio, despois falaremos xa máis polo miúdo nos orzamentos, se vostedes melloran as condicións dos traballadores e traballadoras no conservatorio porque non lles queda outra saída para poder aprobar esta RPT, pero as condicións de precariedade que tiñan ali eran exclusivamente de vostedes e, polo tanto, home, está moi ben que vostede intente vostedes sacar peito neste tema, pero creo que a súa xestión nesta materia dista moitísimo, non? E mirade, falarémolo despois tamén, pero cos supersalarios que tedes,
E iso dos supersalarios xa non é que ingresedes moito en termos persoal, sino que os supersalarios todo o mundo entende que conlevan unha maior adicación, non? Unha maior xestión e vamos, e iso dista moitísimo do que é a realidade, non? Porque estades aprobando un RPT nuns orzamentos tamén ligado a que se, bueno, a casi 2 días de finalizar o ano, non? Necesitáchedes 6 meses de goberno para que isto fora unha realidade con a maioría absoluta, que ora non lle podedes botar a culpa absolutamente a ninguén, e tamén a xestión do que aquí traedes vemos que é bastante precaria nese sentido. Bien, turno ahora para o Partido Socialista. Quen ten a palabra? Alba Forno. Bueno, bons días a todos. Nada, eu primeiro pensei que se iba a facer un debate conxunto, eso sí, porque foi o que habíamos falado. Pero, bueno, do tema do padroado. Levamos un tempo xa falando de RPT, eu polo que puiden ver non é un RPT, senón é un catálogo de postos de traballo, que técnicamente non é o mesmo, e se fai para fixar complementos e justificar a contratación. Despois da regularización de postos de traballo e a necesidade de contratar persoal, isto nós creemos que ven das chapuzas en temas de personal de épocas do PP, e non o dicimos nós, senón o dixo no seu momento a Inspección de Traballo, que indicou que os traballadores estaban nunha situación irregular. Ben, é certo que lle tocou o marrón ao goberno anterior, pero foron eles quen comezaron a regularizalos. E despois, dicir que estes problemas evitaríanse se a Xunta asumise a xestión do conservatorio. Anunciamos xa que vamos a presentar unha moción para tratar o tema e que, igual que o fai con outros concellos e con outros conservatorios, pois que asuma tamén a xestión do Conservatorio de Lalín. Que suma a xestión do conservatorio non lle ben. Que suma a xestión do conservatorio quen? Turno para Compromiso. Bo día a todos e a todas. Ben, eu na reunión do padroado expuxen e sigue mantendo o noso grupo que o mellor había que ter altura de miras sacar do debate político todo relacionado co padroado, porque evidentemente Lalín, que é un pobo que ten, sobre todo, grande querencia por toda a cuestión relacionada co conservatorio, coa música, deberíamos ir todos da man en ese sentido. Claro que logo te atopas dobles discursos entre o que se di ali e o que se di fora, que é o que molesta, non? Ali dice claramente que se recoñece que o goberno anterior intentou facer todo o posible legalmente coa cuestión de trompa e trompeta. Onte escoitei ao rexidor pola tarde unha grabación na radio municipal, decía trompa, trompeta e oboe. Bueno, un oboe non é un fagot, pero bueno, eso en todo caso sería unha cuestión menor. E isto molesta, non? Porque evidentemente ali o propio secretario, o propio interventor recoñeceu que se tiveran máis de 30 reunións para poder solucionar esta cuestión que entendía que todos queríamos sacar finalmente do debate político e simplemente intentar dotar destes 3 profesores ou profesoras ao padroado cultural polo ben de todos. Pero así xogamos, non? Decimos unhas cousas por diante e facemos outras cousas por detrás. E eu insisto que teño e temos todo o ánimo de non facer política partidaria, por así decirlo, coa cuestión do padroado, punto 1. Punto 2, eu é certo que anunciara na radio municipal que íbamos a votar en contra dese orzamento e finalmente abstívenme polo bo ambiente que vin ali en aquela reunión e que considerei que era o máis acaído. Aínda que o día seguinte me atopo con que o señor Cuiña ten vaivens porque anunciou que iba a votar en contra cando realmente abstívose, por unha cuestión de boa vontade. Entón, o que me dá a sensación, ou allá me equivoque de aquí en adiante, é que con vostedes nin agua, claro, porque non son de fiar. E como non son de fiar, e cando un ten a mellor das vontades, asténdose ali, señora Concelleira de Cultura, asténdose ali
porque ve un bo ambiente e di que debemos ir todos en esta cuestión, que é difícil, que é unha bomba de reloxería, como dicen ali, que ten o Concello de Lalín encima da mesa, que é o Conservatorio, que insisto que a interventora Marta Oviedo no seu momento o primeiro que me dixo foi que había que pechar o conservatorio e eu dixenlle que por riba do meu cadáver pois temos un problema grave aí potencial no que deberíamos estar todos unidos. O que pasa é que se salgo da reunión o día seguinte atópome con outras cousas e cando menos molesto. E eu insisto na boa vontade do grupo de compromiso no relacionado co padroado, relacionado co conservatorio, que é unha competencia, como dixo o voceiro do BNG, unha competencia impropia, que debería, como tamén dixo o presidente do padroado, asumir a Xunta de Galicia para que non houvese problemas no futuro e que non lles dá a gana. E é certo que no seu momento se pediu ao presidente Fraga que fixese esta cuestión, e é certo que ao mellor o presidente Fraga e uns máis estaban convencidos e non estaba convencido o conselleiro de Economía en aquel momento, Cholo Orza. É certo. Pero poñámonos as pilas para o que pode ser un problema grave para Lalín no futuro. E insisto, a intervención deste Concello, non o actual interventor, senón a interventora a señora Oviedo, pola que teño o máximo respeto, faltaría máis, díxome claramente no despacho que había que pechar o conservatorio. E eu negueime, como supoño que se negaría o señor Crespo, faltaría máis, ou calquera que estivese representando o povo de Lalín no señor da alcaldía, porque sabemos a trascendencia deso. Entón, eu insisto, man tendida, pero dobles xogos non é. Moitas gracias. Turno para Begoña. Bueno, primeiro agradecer o grupo de compromiso. Eu creo que concordo totalmente con vos, que nesto é un tema que debemos vir da man, máis que nada porque, bueno, os alumnos tamén precisan deses profesores. Con respecto ao tema da Xunta e Diputación, por suposto que loitaremos por eso, para que posteriormente poida ser subvencionado. Nós somos conscientes totalmente de que eso debe ser así. Debería ser un tercio Diputación, un tercio Xunta e un tercio o Concello de Lalín. Con todo é difícil sair adiante, pero, bueno, neste momento decidimos que a mellor maneira era así, e isto vai ir para adiante, para que os renos poidan ter profesor o antes posible. Con respecto ao voceiro do BNG, faime moita gracia, a verdade, Paco, que saques peito e que por encima digas que teño ganas de intervir. Mira, a ver se vos aclarades dunha vez, porque cando intervimos, porque intervimos, e cando non intervimos, porque non intervimos, ou porque nos defende outro compañeiro. Eu penso que este tema me corresponde a min e que menos, por lo menos, poñer a cara e o lombo para poder defendelo. Eso mínimo. O que deixan claro é que o seu é criticar, tanto por parte do Bloque como por parte do PSOE. E tamén me fai moita gracia, a verdade, que faledes en terceira persoa, cando as cousas vos van polo rejo ou non vos van polo rejo. Se son cousas que vos saíron ben no anterior goberno, entonces aí sí que vos poñedes as medallas. Cando non son cousas que non vos van polo rejo, entonces sacádelas e falades en terceira persoa. Hoxe estades vos aquí, pero estaba compañeros vosos e vos representades a un grupo político, por tanto, a responsabilidade é de todos. Que nos vendemos como vos xestores? Mira, para facer algo, Paco, precísase, primeiro, vontade política, precísase constancia, e neste Concello moito máis. É un seguimento todos os días do que se está facendo. E iso nós, desde o primeiro momento, o fixemos. E, ademais, falas tamén que necesitábamos 6 meses, que xa levamos 6 meses, e falas como se leváramos aquí 4 anos, como vostedes votaron, e non deron sacado isto para adiante. En 6 meses, nin máis nin menos, intentamos facer as cousas o mellor posible, fixemos un seguimento, tivemos reunións cada semana co interventor, co secretario, cos técnicos, e intentamos que isto saíra adiante, con bastante esforzo, a verdade, reunións cos pais, e despois algo moi importante. Con isto tratamos non solamente de ter profesor de trompa, trompeta e fagot, senón tamén de recuperar o que é a confianza dos pais, porque se isto bota un pouquiño máis de tempo, moitísimos alumnos se nos irían para os concellos lindantes, para os conservatorios lindantes, pero sin dúbida, vamos, sin dúbida, porque nos lo deixaron ben clariño. Por tanto, recuperar a confianza dos pais tamén é un dos nosos propósitos, aparte de ter os profesores. Nada máis. Moitas gracias, Begoña.
segundo turno para BNG. A ver, eu refiro-me a falar porque se acordamos nunha xunta de voceiros, tratar todo nun conxunto como é, pois é o que me refiro. Hasta aí serás capaz de entender a miña exposición, que a compañeira Alba, que tamén estaba na xunta de voceiros, tamén o dixo. Eu creo que isto, se faz un esforzo, eres capaz de entender a miña argumentación respecto a que fales. Por lo tanto, non me fales de contradicción a min. As medallas aquí non se poñen de maneira individual, Paco. Aquí as medallas puñémonos entre todos, porque traballamos todos na mesma dirección. A ver, Begoña, se tes un problema de coordinación e de falar co teu grupo, non nos lo achaques a nós, millorade vos, pero iso foi o acordo que tomamos na xunta de voceiros. tranquilo que non temos problemas Porque isto non é ningún. unha feira onde ti de campeona tratas un tema e o resto trata outro. Non, mira, vos sodes un goberno e como tal tedes que funcionar. Isto non é alfombra vermella para lucirse aquí nun tema e noutros que ti eres especialista, neste caso vas falar ti, Paco, que vos traballades de maneira totalmente individual. Espero Begoña, que estas non te la interrupcións as permita a todo o mundo. Así, un momento. Pero, por favor, pise o... Si, é que aquí, cando se corta, cortanse todos. E como Begoña o tiña activa, non o cortaba, cortei eu. Entón, para cortar yo de Begoña, tamén lle cortei eu. Pisa outra vez. Entón, ti eres especialista nos marrós e non aparecer, e cando pensas que podes decir algo positivo, apareces, non? Pero, desde logo, permíteme que non consumamos a túa falsidade. E por que digo isto? Digo isto porque tes a cara dura de expoñer a seguinte argumentación. Se nos iría xente do conservatorio. Tiñamos que recuperar a confianza dos pais. Eso hai que ser unha insenua, que non eres unha persoa con máis cara que espalda. Por qué? Porque se este problema non está solucionado é que porque vostedes, con un tránsfuga, 10 máis 1, unha oposición indecente, unha oposición indecente baseada no bloqueo dun goberno, con un tránsfuga, impedíchedes sistemáticamente que se resolvera este problema. Claro, por que non dis iso? Por iso digo que non vayas de campeona, nin vallades no Partido Popular de campeóns, cando vos importou, falando mal un carajo, este tema, ao longo de 4 anos, e o único que buscábades era que estoupara o anterior goberno. Vale, entón aquí non nos veñas ti a dar leccións de nada. Absolutamente de nada. Polo tanto, e non falamos de anos, falamos de meses, falamos de meses. Por lo tanto, esa era a situación real e por eso existe ese problema. E esta xente, por que non tiña un RPT? Pregunto, que isto, efectivamente, os sindicatos miran por outro lado no sentido de vamos solucionar o problema, porque isto RPT, mire usted, vale? Por que non había? Porque os traballadores e traballadoras estaban nesas condicións. Puxémoslas nós. Porque este conservatorio sigue no estado de precariedade que sigue. Non será porque o seu partido votou sistemáticamente iniciativas do BNG no Parlamento Galego en contra. Por que non dice isto? Non será por iso, señorita? A que non? Claro, no, pero claro, ti ves aquí de campeona, ti o único que te preocupa é, ves, cobras un super salario, pero despois intentas vender o que non é certo. Dille a xente que esta situación é así, que votache de sistemáticamente en contra no Parlamento Galego, nos últimos anos, a iniciativas do BNG, para que asumira o conservatorio. Isto é falso, o que digo? Non, non é falso. Vos impediche de solucionar este problema con 10 máis un tránsfuga, 11, de bloqueo total. É falso o que digo? Non. Polo tanto, as cousas chámelle polo seu nome. Pero non veña aquí mentindo o seu grupo e vostede, dicindo, no, recuperamos a confianza dos pais. Ou, se non se nos iban outros conservatorios. A vostedes importaba un pito e un bledo onde foran os pais súa confianza, porque o seu xogo de desgaste do anterior goberno foi que canto peor, millor. Neste tema. Canto peor estaba o conservatorio, millor para vostedes para as eleccións municipais.
Por lo tanto, cuidado coas afirmacións de vostede, Vai rematando, por favor. Si vou rematando, coas afirmacións que fan, porque, e claro, dicir, mire usted, dicir que isto é constancia, non sei que máis cousas. Isto é facer o traballo que hai que facer, permítamo. E que, por certo, non me cansarei de dicirlo, que está vostede pagada como unha ministra para facelo. Por lo tanto, non intente vender o que polo que vostede cobra. E de constancia non nos fale os demais, porque como mínimo, tivemos como mínimo a mesma, pero eu penso que tivemos moitísima máis que vostede en condicións moito máis difíciles que as que teñen vostedes, e insisto, sitúe o foco do problema e nos alegrámonos de que isto parcialmente solucione, pero tamén diga a verdade. Isto forma parte, claro, porque di, agradezco a actitude de compromiso, non sei que. Ali os demais expresamos, ou eu expresei, o que era evidentemente a intención de voto no conservatorio. E isto forma parte dun paquete global, vale? E, por lo tanto, tampouco xogue a decir medias verdades. Por lo tanto, podemos xogar a parchear, como xoga vostede, ou podemos xogar a solucionar o problema. Pero o problema ten unha súa solución, que é vía asumir a Xunta de Galicia, e ten un só actor que depende del que sistemáticamente vota en contra, que é o seu partido. Por lo tanto, cando lle digo que non saque peito de algo que non teñen absolutamente nada polo que sacalo. Moitas gracias. Partido Socialista, Alba Forno. Nada, eu dicir que eu non fixen alusión ningunha se falaba a concelleira de Cultura ou non, porque... vale, porque eu non dixen se falaba ou non falaba. Nada, eu xa dixen na intervención anterior que me sorprendera que non tratáramos os puntos en conxunto, porque así se quedou nunha xunta de portavoces e porque así o tiñamos preparado, non por outra cousa. E, para terminar, pois, como di Paco, a solución pasa porque o asuma a xunta. Moi ben. Moitas gracias. Partido Compromiso. Ben, os debates plenarios dan de sí o que dan de sí. E valen para que aquí manifestemos cada un dos grupos políticos as nosas maravillosas intencións de cara ao que queremos facer cada un de nós en la LIN. Valen para eso. Pero saben que lle digo, señores da oposición, aos tres grupos? Que a acción máis pequena vale máis que a intención máis grande. E xa está ben de demagoxia barata e de manifestar aquí grandes propostas moi grandilocuentes, pero valeiras, porque non teñen aplicación moitas veces porque ou non se pode ou non é competencia municipal. Por lo tanto, que vostede, señora Forno, me diga que debía ter a Xunta, concordo con usted, mire, eu defendino, pero defendino públicamente en nome de todos os concellos galegos, máis dunha vez. Claro, pero ese é un canto ao sol, porque a Xunta non o vai coller, entón, se non o colle a Xunta, que facemos? Pechámolo. Xa estuvemos nos xemendo bastantes anos, xemendo, a ver se o collía, e non o colleu. E sabe que lle digo? Que por moito que digan vostedes, non o vai coller. Nin a Xunta actual, nin o colleu o bipartito, porque iso foi planteado no goberno de Fraga. E o Conselleiro de Economía non deu consentimento. E foi planteado no goberno de Touriño. E teño que dicir que yo planteo ao presidente Touriño, que díxome que non sabía, que o iba a estudiar, e planteo ao vicepresidente daquelas Quintana, que me dixo que o apoyaba. Porque a diferencia de un ou outro é que, inda que eu tiña mellor relación con Touriño que con Quintana, a diferencia sabe cal é? Que Quintana había sido alcalde. Entón, el dixo que o apoyaba, pero lógicamente que non dependía da súa área, que tiña o BNG, e, por tanto, que se chegaba a falar no Consello da Xunta, que el co apoyaría. Porque lle parecía de xustiza. Que ocorre? Non o fixo o goberno de Fraga, non o fixo o goberno despois de Touriño, e non o fixo, de momento, que se saiba o goberno de Feijóo. Por tanto, o que temos é que facer poucos cantos ao sol e preocuparnos de solucionar os problemas. E aquí nos plenos parece que todo o mundo ten a pedra filosofal. Pero miren, nós tuvemos
moitos anos de goberno, despois viñeron vostedes en 4 anos, e se fixeran moitas cousas, pero máis ben non as fixeron. Así que, mire, aquí non se trata de sacar peito nin deixar de sacar. Pero aquí o que vale é os feitos, señor Vilariño, os feitos. E vostede escoita un falar a vostede e parece un gurú plenipotenciario que sabe de todo e que controla de todo. Concho, estuvo aquí 4 anos nun goberno, estuvo traballando nun goberno. E mire, non veña ca Monserga, porque é inmoral, e o está repetindo constantemente, de que nós, cando éramos oposición, bloqueamos os orzamentos sistemáticamente cun trásfuga. Mire, eso é mentira, absolutamente. Ese é absolutamente mentira. Pero esa é a mostra dunha incapacidade manifiesta política. Porque, mire, Begoña, mire, vostedes, se non o saben, digo eu, porque eu creo que fala pos medios de comunicación, como se foran indocumentados. Oiga, que aquí, Begoña, por favor, Begoña, non fagades tertulias, se é posible. Aquí, señor Vilariño, o máis parvo fai avións. Begoña, se mos distraes, o que fan é un efecto hacia ti para distraer o que estou dicindo eu porque manca. Entón, por favor, non lle siga o xogo. Faime caso. Garda a navalla. A navalla política. Oi, xa estamos aquí. Que a sensibilidade a flor de piel. Begoña non ten navalla. Remato, por favor. Señor Vilariño, dicía que o máis parvo de aquí fai aviós. E, por tanto, cando veñen vostedes dicindo que non aprobaron os orzamentos por culpa dun trásfuga, eu dígolle que é rotundamente falso. Os orzamentos, se o goberno os fixese, tráense a pleno. Si nese pleno non alcanza, eu estou dicindo algo que sei que sabe perfectamente, pero é que lle vou desmontar os seus argumentos. Si ese pleno o vota maioritariamente en contra, ese presuposto non se aproba. Pero é que o día seguinte convócase o mínimo pleno, a aprobación dos orzamentos, sometido a unha moción de confianza, e como voto do trásfuga non vale para a moción de confianza, resulta que na votación, ao quitar un voto, empataríamos a votos. E co voto de calidad do presidente houberanse sacado para diante os orzamentos. Por lo tanto, perdón, xa despois vamos ter, no debate dos presupostos o que era discutímolo. Entón, mire unha cousa, puderon aprobar orzamentos, pero non quixeron. Pero sobre todo o que é inmoral políticamente falando, porque é tomarnos o pelo, é como dicir que non estamos aquí, é que non arreglaron unha RPT porque nós co trásfuga bloqueábamos. Trouxeron acaso algunha vez, unha vez sola, solo unha vez, aquí algo do padroado que nos votáramos en contra? Trouxeron aquí unha RPT mala, boa, regular, pésima. Unha sola vez trouxeron aquí? Non. Entón, se trouxeran aquí algunha RPT ou un modelo de posto de traballo como nós buscamos un subterfuxio legal para poder dar cumplida resposta ao conservatorio. Punto. Entón, se ustedes trouxeran aquí algún catálogo de postos, algún RPT ou similar, ou algo que lles parecera, e quero recordarlles que contrataron un RPT a un señor que nin siquiera fixo do conservatorio, polo que se pagaron 18.000 euros. E nós fixemos isto sin gastar un peso de fora. Por lo tanto, sí que é certo que é inmoral que vostede diga que o conservatorio non ten RPT porque nós o bloqueábamos contra a foga. Non, mentira. Vostedes nunca o trouxeron aquí. Se vostedes o trouxeran aquí a pleno e lle votáramos para atrás, que aí sí que valía o voto do non escrito. Aí sí que valía. Se votáramos para atrás, vostedes podían votarnos en cara ahora isto, de acordo? Tiñan razón a votarnos. Pero é que non trouxeron nunca nada ao pleno en 4 anos. Ni moito, nin pouco. Entón, a ver, un pouquiño de seriedade. Non pido tanta. Pero dicir que nós, o conservatorio, que non ten RPT por culpa de que nós bloqueamos sistemáticamente, nós, cando estábamos na oposición, utilizábamos os argumentos que tiñamos e o que tiñamos a noso dispor, como utilizan vostedes agora.
E políticamente é perfectamente legítimo. Gustarános máis ou menos, pero políticamente é perfectamente legítimo. Así que, señor Vilariño, non utilice que gracias a ter un concelleiro nun escrito nos o bloqueamos no conservatorio. Para nada. Creo que non houve ninguna cuestión do conservatorio que votáramos en contra. Creo. O mellor hai algunha, non o sei, creo. Por tanto, a Deus o que é de Deus e a César o que é de César. E, señor Vilariño, remato repetíndolle. A acción máis pequena vale máis que a intención máis grande. Nós somos xente de accións, pequenas, grandes ou medianas. Ustedes son máis ben xente de intencións. E as intencións podo ter a mellor do mundo, pero se non executo non vale para nada. Así que vamos a votar este catálogo de postos de traballo. Sí, señor, ningún problema. Como últimamente equivócase moito, o BOE, Fagot, este tipo de cousas. Mire, o voto do Transfuga, como lle chamou vostede tamén, na moción de confianza sí que sirve. No que non sirve é na moción de censura. Entón, vostedes irían, como fixeron, a unha moción de confianza que perdemos no seu momento para que nos periódicos puxese Rafael Cuiña perdeu unha moción de confianza tal, que é o que pretenden outra vez. Na moción de confianza, o seu compañeiro de eventos matrimoniais sí que podía votar. Donde non podía votar era na moción de censura. Digo para que teña claro este tipo de conceptos. Nada máis. Eu creo que vostede, despois de 4 anos aquí neste escano, debería saber algo máis con respecto a eso. Eu creo que ten mala información. Mire, a moción de confianza, vostede presenta a moción de confianza e perde a moción de confianza. Entón, si por eso, pero aprobaste o presuposto do ano 17. Perdón, vostede que valía o voto. Xa estamos. Pero que dixo que valía. A ver, señor Cuiña, que valía o voto da presencia na moción a de ver, confianza. É mentira. escoite, mire. Vostede presentou aquí unha moción de confianza. Perdeuna no ano 17. Como despois hai un mes para presentar unha alternativa e o voto do non escrito non vale para eso, pero entonces queda aprobado o presuposto automáticamente. A ver, vamos a ver. Antes dixeches que coa moción Xa estamos. A ver, pregúntolles eu, vostede que era tan amigo de insinuarnos que Barrio Sésamo, gustaballe moito facer eso. A ver, vostedes aprobaron o presuposto do ano 17 cunha moción de confianza? Sí. Puderon aprobar o 18? Sí. Polo tanto, non digan o contrario. É dicir, a moción de confianza, claro que a perden, pero é que aos 30 días, se non presentamos unha alternativa, queda o presuposto aprobado. Polo tanto, vostedes podían ter presuposto? Que digo Sí. que o dixeches mal antes, nada máis. A ver, señor Cuiña, eu voulle facer unha recomendación. E créame que yo falo desde o profundo do corazón, aínda que non me crea, que sei que non vai creer, porque a vostede tampouco creería. Hombre, con esa introducción imos mal. No. Imos mal con esa introducción. A ver, é normal porque somos rivales políticos, escoítame. Vostede sabe que... A ver, mire, voulle dar unha recomendación. Eu tuve un lapsus confundindo non dicindo a BOE en vez de Fagot. Eso pásanos a calquera. Coite, sí, pero a mí eu son yo de importancia. Eu quero a caixa dos profesores, os 3 que faltan no conservatorio. Mire, dixo, onta tarde escoitando a grabación de radio. Voulle dar unha recomendación, se me quere coller. Non escoita as miñas grabacións de radio. Eu non escoitaba as súas, porque para min eran tóxicas. Entón, como eran tóxicas, decidí non escoitar. Prométollo pola miña conciencia horre. Prométollo pola miña... Sabe por qué? Porque non as escoitaba, entón me puñe de mala leche. E foime bastante ben. Primeiro, xa tiña secuaces políticos de sobra para escoitalas que me consta. Punto 1. Punto 2. A veces hai que meter o virus da gripe para que o propio corpo xenere o seu propio antídoto, sabe? Fago que queira. En farmacoloxía pasa moito. Eu recoméndollo, pero obviamente non lle sigo nada, fago que queira. Dígolle que eu facía. Ao mellor non facía ben, pero eu facía. Por que? Porque eu cheguei á conclusión de que non arreglaba nada. Eu cheguei á conclusión... Ben, a ver, fago o que queira. Sabemos todos o que, señor Crespo, sabemos todos o que é o xogo político e eu o único que pretendo é, como diría vostede, non sei se tamén teño que meter a man no peito, vou na meter,
E o que pretendo, e creo que xa estou demostrando a estas alturas, é que determinados episodios do mandato anterior non se reproduzcan en este mandato. Eso confiamos todos. Sí, pero para eso, como di, hai unha cousa que as boas intencións e outra cousa é o movimento. E que sí que pretendo, como está empezando a pasar pouco a pouco, é que cando salgamos deste salón de plenos podamos ter unha relación cando menos correcta, nada máis. Neso estamos, e pola nosa parte aseguro que non vai quedar. Pero fáganme caso que nós intentamos facelo o mellor posible e as cousas van saindo para diante moi ao xeito, porque o presuposto que traemos hoxe, a verdade é que a miña intención era levalo ao pleno de setembro, e non puden, despois era levalo ao de outubro, e tampouco puden. E vai ao de novembro. Bueno, pois vai ao de novembro, pero polo menos vai. Como podemos ir, a veces, como van vir moitas cousas esta casa, a trancas e a barrancas, pero van ir. Aquí van ir. Algún irá a trancas e a barrancas, pero vai. Porque eu empúxolle, usted non sabe cando se lle empuxa para diante, ou se non son gandeiros, pois non se dan conta, pero ás veces Santalla dará má razón, pois cando estás empuxando para que vaya para diante calquer labor agrícola, pois ás veces vais acumulando, vais facendo un frente, pero se está cerca de tal, ao final a puxar lle vai. E aquí tamén vai. Eu non sei como vai, ao mellor non me chega a paleadora que teño eu, pero metolle un trator por detrás de reforzo e se fai falta unha xugada por diante, pero vai. Entón, vai con dificultades? Sí, recoñezo, pero eu que quere que vaya. Vamos a votar este punto primeiro, señor secretario. Unha cuestión de orden pequeniña. O punto pon expediente número tal, catálogo de personal, punto relación de postos de traballo do Patronato Cultural de Larín. Eu quixera que alguén me dixera exactamente que é o que aprobamos, porque non teña que ver, pero non é o mesmo un catálogo de personal ou de postos de traballo que un ERPT. Non é Que é o ERPT. que estamos aprobando nestes momentos. Ben, é o Un equivalente. catálogo de postos de traballo ou unha ERPT. É un catálogo de postos de traballo que o obxectivo é que nos vai permitir contratar os tres profesores que faltan. Na máis, a RPT farémola con toda a xunta do Concello no ano que ven. Estás a licitar nestes momentos que unha empresa colla para facer a RPT do Conservatorio, do Padroado e máis do Concello, porque ao fin e ao cabo o Padroado é un organismo autónomo do Concello e como tal, cando se aprobe a RPT do Concello, hai que aprobar ese RPT. Por tanto, esta é a solución, digamos, intermedia para poder contratar a esos profesores. Vamos a votalo. Pero, polo tanto, non se fale de RPT... No, perdón, se se falou de RPT non é RPT. Bueno, pois non é RPT. Vale, pois RPT de mínimos. Ten que incluirse lógicamente na RPT que se faga ten que incluirse. É unha RPT de mínimos, eu entendo que é unha RPT de mínimos. Ben, vamos a votar. Pero que isto é unha cuestión importante, señor secretario, con todo o respeto que sabe que lle teño. Haberá que ceñirse exactamente ao texto que pon aí que hai que aprobar. Despois, outro tipo... Vamos a votalo. Consta que pon aí. Outro tipo de consideracións eu creo que son en este momento innecesarias, creo. Moi ben, vamos a votalo. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Abstencións. Oposición? A favor? O grupo de goberno. Queda aprobado por maioría. Moitas grazas. E moi amables. Punto 2. Orzamento xeral do Concello de Lalín para o exercido 2019, inclúe o orzamento propio do Concello e do Padroado Cultural de Lalín. Ten a palabra para a súa defensa a concelleira de Facenda, dona Raquel. Raquel. Ben, bo día. Bo día. Ben, hoxe traemos a pleno a aprobación dos orzamentos do ano 2019. Ben, o que normalmente é un documento político, porque reflicte as liñas directivas na acción dun goberno, neste caso é un documento prácticamente pechado, apoiado xa en gastos realizados polo anterior goberno, e que nos
fomos adquirindo eses compromisos ata o 23 de outubro, que foi cando se elaborou este orzamento. O que pasa que despois pasouse aos distintos municipais para a súa supervisión, aos servicios económicos. Ben, o feito de que os números que presentamos correspondan xa a 10 meses de gastos realizados e de unha porcentaxe moi alta de ingreso xa concretado, fai que o documento elaborado polos servicios económicos sexa moi real e concreto e teña moi pouco de proposta económica do novo goberno. Con estes antecedentes, dicirlle que os orzamentos que preparamos para o 2019 están apoiados para a súa elaboración nos orzamentos prorrogados do 2017 para o 2019, unha prórroga que se ordena por decreto da alcaldía a principio deste ano. Antes de entrar en materia, quero dar un agradecemento aos servicios económicos para a inmenso traballo que fixeron para poder traelo agora a este pleno extraordinario de novembro. Ben, entrando en números e comenzando polos ingresos, dicir que son partidas totalmente realistas, xa que os ingresos na maior parte dos casos xa foron ingresados polos contribuíntes e, por tanto, xa se coñecen nunha parte moi alta. Os ingresos ascendían no orzamento do 17 a 14.568.822 euros. E no orzamento que hoxe abordamos sitúanse en 14.339.502 euros. Redúcese, por tanto, o orzamento no capítulo de ingresos e gastos en 229.000 euros. As diferencias entre un e outro no apartado de ingresos sitúanse no ascenso na recadación de IBI rústica dende os 38.500 euros ata os 71.206 euros, que na maioría xa se recadaron. Un incremento na recadación dun 84%, que supón unha recaudación de máis de 32.700 euros. Unha suba na recadación de IBI urbana de 185.000 euros, ao pasar de 2.950.000 euros en 2017 a 3.135.000 euros no 2019. Aquí suporía un incremento dun 6%. En 2017 contemplábase 100.000 euros no orzamento como pago de plusvalías. Recaudáronse a final do exercicio un total de 242.139 euros. Neste orzamento, en cambio, contémplase 15.000 euros, que están en proceso de recadación executiva. A reducción nesta recadación é arredor dunhos 235.000 euros. Ben, nas transferencias, plusvalías. Nas transferencias de outras administracións incrementanse en 270.000 euros, pasando de 3.228.000 euros en 2017 a 3.499.825 euros neste orzamento. Ben, neste capítulo os incrementos débense á alza do IPC da auga e saneamento e o incremento dos usuarios deste servicio. Tamén se producen incrementos no SAF, que pasa dunha recaudación de 78.000 euros en 2017 a 112.000 euros neste orzamento, polo incremento de usuarios e horas de servizos. E tamén se produce un incremento de 200.000 euros dos distintos tributos do Estado. A diferencia do capítulo de ingresos das dúas anualidades de referencia, que sería de 2017 a 2019, vese reducida polo feito que no exercicio 2017 contémplase no capítulo de ingresos o préstamo de 900.000 euros para o DUSI, e que incrementa este capítulo en ata superar os 14.300.000 euros. Ben, no que se refira a gastos, facendo un debullado por capítulos, decir que no capítulo 1 de persoal rexistras un alza de 195.437 euros que na súa maior parte corresponden á suba de 1,75% para os traballadores públicos que se aprobou no 2018 e un 2,50% que se aprobou no 2019. A esta suba hai que engadir un incremento de gasto producido pola contratación de diverso persoal temporal a maiores que había no exercicio 2017. No capítulo 2 de gastos correntes, bens e servizos, a suba no gasto supera os 479.634 euros con respecto ao 2017. As diferenzas do orzamento que hoxe se presenta contra os orzamentos do 18 e do 19 prorrogados é menor, aínda que si se produce un incremento polo gasto xerado nos primeiros meses deste exercicio que despois comentarei. No capítulo 3 de gastos financeiros, produces unha reducción de 45.000 euros, pasando de 118.000 euros no 2017 a 72.800 euros motivada pola reducción da débeda municipal. No capítulo 4 de gastos correntes, produces un incremento de 181.915 euros, pasando de 2017 de 857.120 euros a 1.039.035 euros neste orzamento. A maior parte deste incremento vai parar ao padroado cultural,
que serían uns 159.000 euros para facer fronte á regularización que implica o que tratamos no punto anterior, que sería o catálogo de postos de traballo do padroado. E isto permitirá contratar, bueno, pois como xa dixemos antes, os profesores de trompa, trompeta e fagot. No capítulo 6, de investimentos reais, o tratarse dun orzamento para unhas semanas ou uns pouquiños meses, non ten sentido contemplar moito gasto nesta partida, 130.000 euros. Xa que as actuacións que se fixeron ou en curso xa están financiadas ou van ir por outras vías de financiamento. No capítulo 7 de transferencias de capital consígnanse 3.000 euros en correspondentes a axudas de inclusión social. No capítulo 9, pasivos financeiros, o gasto que se contempla é de 768.768 euros, que é a mesma cantidade no 2017. Aquí temos que dotala íntegramente porque ao longo do ano fixéronse modificacións de crédito contra esta partida e o ter o presuposto prorrogado e por iso hai que volver dotalo íntegramente para que cando entre en vigor pois non entre negativamente. E despois, facendo fincapé no anexo de investimentos, o que figuran unhas pequenas cantidades fan referencia a diversos proxectos que evidentemente non é un proxecto que vayamos sacar adiante, senón que son para que tamén, como no capítulo no que dixen anteriormente, son partidas que teñen superado o crédito, entonces o que nos permitirán é que cando entre en vigor o presuposto estas partidas non sexan negativas, senón que sexan saldo cero. Ben, no que se refire ao padroado, o orzamento elevase ata os 619.013 euros, aumentando en preto de 150.000 euros a cantidade debido á creación dun novo catálogo de postos de traballo que regularizaría a situación do persoal e que permite a creación de novos traballadores. E despois, simplemente para rematar, puntualizar dúas cousas. Como dixen antes, é un orzamento, non é un orzamento típico, porque faltan 2 meses para que remate o exercicio e na súa maioría está soportado en gastos xa producidos anteriormente ou gastos que xa estaban comprometidos. E segundo, o orzamento que xa aprobamos, despois de 2 anos sen presentarse, é na maior parte da autoría activa do anterior goberno e, por tanto, dos partidos que hoxe están na oposición, xa que unha porcentaxe moi alta do gasto que xa estaba comprometido cando nos entramos a 15 de xuño, non había posibilidade de modificalo contablemente, xa era unha realidade. Entón, se damos por fixado capítulos como os de persoal, onde os cambios veñen marcados por incrementos a nivel xeral, como o capítulo 1, ou os capítulos 3, 7 e 9, que xa quedaron fixados tamén no mandato anterior, só nos queda a marxe de maniobra do capítulo 2, que é a de bens e servizos. E precisamente neste capítulo, cando nos chegamos ao goberno o 15 de xuño, tiña gastados ou comprometidos 5.930.824 euros dos 6.900.000 euros que se contemplaban nese presuposto. Esta cantidade danos que tiñamos de marxen un 14% do orzamento de todo o ano para maniobrar. Simplemente esa cantidade, que son 969.378 euros. Deste xeito, a hora de apoiar este orzamento, o que quero que entendan é que arredor do 86% do gasto é seu. Vale? É un gasto que xa fixeron vostedes ou comprometeron vostedes, aínda que non o crean, ou aínda que non o queiran creer. Porque no capítulo 4, que é onde incrementamos na cantidade necesaria para a transferencia do padroado para que se poida contratar este capítulo, creo que estamos todos de acordo, ou polo menos, aunque non están de acordo, non van a votar en contra. Entonces, eu creo que deberían apoiar este presuposto por todo o que dixen anteriormente e simplemente rematar dicindo outra vez dándolle as grazas aos servizos económicos polo grandísimo traballo que fixeron para que este presuposto pudera vir aquí e entrar en vigor antes de finalizar o ano. Nada máis. Moitas gracias. Concelleira delegada, turno de intervencións para grupos políticos. En primeiro lugar, Benega, ten a palabra. A ver, vou empezar por as cousas boas que acabo antes e despois xa concreto. A ver, eu primeiro quería agradecer que se cumprira a petición que fixemos de que se nos entregaran os orzamentos en papel. Me parece de recibo facelo público. E tamén, bueno, os que estivemos no goberno anterior sabemos o que costa facer uns orzamentos
e eu entendo tamén que parabenice os servicios económicos desta casa por traeros aquí. Nas cuestións técnicas nada máis que falar, mais sí agradecerlle tamén da súa intervención, que foi, por certo, desde o seu punto de vista, tamén yo digo, unha boa intervención, que admita dúas cousas. Unha que viña en relación e ligado estreitamente ao debate anterior, que estes orzamentos, o punto anterior, non se pode tratar sin, obviamente, ter en consideración estes orzamentos, porque no que se basa, vale? Entón, eso por un lado, e outro, que admita que o anterior goberno era un goberno que traballaba moi considerablemente, porque si no mes de maio tiñamos executado o 86% do orzamento, di as claras esa constancia que se falou antes aquí, pois como este goberno, desde logo, leccións de traballo ningunha, non? Por tanto, son datos importantes que vostede dixo e que, obviamente, socollo as súas palabras para reafirmalos e que, ademais, ten moita razón niso. Mire, tamén ten moita razón noutra cuestión, que son os orzamentos pois anómalos, digo, no que é o debate, non os orzamentos. Ten toda a razón do mundo niso, non? E é un debate, polo tanto, atípico de orzamentos, porque, efectivamente, eu sempre digo, con os orzamentos é unha declaración de intencións en termos políticos, ainda que non reais, porque despois a liquidación pouco ten que ver con esos orzamentos iniciais. Pero que, en todo caso, para o ano que ven, cando presenten os do 2020, pois sí que aí vai ser un pleno totalmente distinto a este respecto, non? Eu, ainda así, estes orzamentos permítanme decirlles que refliten varias cuestións, non? Unha, bueno, con nós eu admito, non? Que non iba a haber, polo que vexo, ningún, sinceramente, tamén o digo, ningún xeito de chegar a acordo neles, pero en todo caso tamén poñer en manifesto que en ningún momento se puxo nada da parte do goberno para falar sobre os mesmos e, como non, como agradezo que se nos dera en papel, porque iso nos facilita, tamén quero evidenciar o pouco tempo que tivemos dito documento para poder estudalo, non? Por lo tanto, unha cuestión tamén vai moitas veces parella a outra, non? Claro, e estes orzamentos refliten, pois, non só esa falta de diálogo de vostedes, sino tamén refliten o papel, como decía antes, que vostedes xogaron e esa doble moral que vostedes tiveron, e insisto, nese canto peor, mellor para nós, canto peor este goberno, mellor vai ser para nós, os veciños, e non importaban, porque vostedes aproban uns orzamentos con esa maioría e bloquearon os anos anteriores de que este goberno, por iso estamos falando duns orzamentos do 2017 que se aprobaron nas condicións que se aprobaron. Por iso a súa estrategia é non llos vamos a aprobar nin tolos, sométanse vostede ao desgaste e a humillación do que falábamos anteriormente. Que podíamos discutir, efectivamente, se iso teríamos que facelo ou non, pero que, en todo caso, que esa era a súa estrategia indiscutible, non? Por lo tanto, vostedes xustifican que traen uns orzamentos que van valer para 2 días en base a solucionar o problema do conservatorio, vale? Cousa da que xa falamos anteriormente, que é un problema que evidentemente ten responsables claros e un problema matriz que ten tamén apelido claro de por que se produce, e despois, efectivamente, eu doulle a razón ao alcalde de Lalín no tema da radio. Eu nunca escoito entrevistas del, porque efectivamente xa me chegan outros temas para sufrir. Pero dixéronme que onte na radio local, e se non é certo, corríxame, porque eu non o escoitei, que dixera que o anterior goberno deixara a brigada de obras con 3 persoas.
Entón que con estes orzamentos, por vostedes lle van dar solución con dúas persoas. E que vostedes lle van dar solución tamén a eso que lle deixamos nós, non? Entón, home, vamos a ver, estes orzamentos lle valen para que podan contratar 5 ou 6 persoas no vindeiro exercicio grazas ao traballo que este concelleiro e o concelleiro que levaba emprego e a concelleira de Facenda fixemos para que iso fora posible. Digan a verdade. Por iso me vou guardar a segunda intervención para incidir máis neste tema, porque como eu non escoitei, non sei se é certo ou non, pero desde logo, se é certo que vostede dixo esas palabras, minte descaradamente. A Brigada de Obras ten 2 persoas, ou 3, ten 3 persoas, precisamente pola política que vostedes levaron. E se agora van poder contratar máis persoas é porque nós tamén lle deixamos eso feito para que así, porque era evidente que 2, 3 persoas, mentras non se contrataban vía persoal da Deputación, era imposible ter unha brigada. Bueno, non veixo o concelleiro de Obras, pero bueno, co concelleiro de Obras que temos... Está ali, No, Levanta ali está mau... Pepe Primo. Levanta a mão. No. Como? Pero de Obras é aquel ou este? E el de que? Son os dous. Pero el de que? É de Obras. Me estás dicindo que o de Obras está ali outro? Sí, a ver. Digo, bueno, en definitiva, para a incapacidade manifesta do concelleiro de Obras que está entrando pola porta, 2 cheganlle de sobra, non? Por iso entendo agora que o concelleiro outro de Obras diga que outro concelleiro de Obras Non diga... se pode ir mexar. Que outro concelleiro de Obras diga que ele leva a brigada. Eu entendo de sobra para que outro vai levar nada. Entón, a cuestión... eu digo, bueno, a ver, pero estamos... Polo tanto, eu insisto, espero o segundo... Silencio, por favor. Espero o segundo turno para... Home, contigo paso ben. Entón, como ti eres un cobarde que di as cousas fora daqui, te estou dando a oportunidade de hoxe... Mira, ti eres un cobarde absoluto. Estou che dando a oportunidade de hoxe, porque Señor Vilariño, me estou referindo a ti directamente, Señor Vilariño, sexa de que hoxe respetuoso. podas, por alusións, ter un debate e que as cousas que dis por aí as digas aquí. E así ter a capacidade o resto de defendernos. Por eso te estou chamando abertamente cobarde e por eso te estou dicindo que fagas... Señor Vilariño, señor Vilariño, non lle permito que insulte aos concelleiros. Aquí non hai ningún cobarde entre os 21 e chamo yo orden por primeira vez. Vostede quere provocar que vote e vou non votar, non se preocupe. Chamo yo orden por primeira vez. Non ten a palabra, señor Vilariño, turno para o PSOE. Nardo. Chámolle a orden por primeira vez, señor Vilariño. O señor concelleiro de Obras do casco urbano, que hai 2 de Obras, hai 2 concelleiros de Obras, un do rural e outro do casco urbano. O señor concelleiro non é ningún cobarde. É unha persona moi coherente e moi ecuánime. E, sobre todo, algo tremendamente importante que vostede xa vexo que non lle dá ninguna importancia, pero para min ten é boa persoa. Así que destaca por iso. Pois aseguro-llo. Destaca por iso. Aseguro-llo. Eu fago unha petición clara que... Ben, turno para o PSOE. Como? Pero se eu non falei, estou empezando. Como turno para o PSOE? Dixo que estaba terminando. Estou empezando a intervención. Si, levarei 2 minutos. Podo seguir? Gracias. Eu voulle explicar. Non insulta ningún membro do goberno, porque chamei na orden por primeira vez. Usted diga o que queira, o que lle pete, políticamente é defendible o que queira, non hai problema. Hasta se quere a independencia de Galicia, tamén diga aquí que non hai problema ningún, eu non lle vou dicir nada. Ahora, non insulte a ningún membro do goberno, porque senón chamarei na orden por segunda vez. Continúe. Non entre en discusións agora. Continúe, señor Vilariño, ten o seu turno. Podo definir os concelleiros ou non? Bueno. Porque, digo, o que vostede toma como un insulto é unha definición. Vale. Bueno, eu en todo caso fago unha petición, visto como está o tema, de que o concelleiro de Obras do casco urbano teña un ou 2
operarios ao seu cargo, porque senón, claro, acabo de quedar asustado que non teña ningún persoal ao seu cargo. Agora entendo porque non fai absolutamente nada e todas as obras que se deixaron no casco urbano están paradas. Eu teño claro que están paradas para que a xente pense que son obras do seu goberno, pero tamén agora me queda claro que pola incapacidade manifesta de quen ten a responsabilidade. Mire, entón, insisto, vou deixar para o segundo turno o tema da Brigada de Obras da Radio, porque xa era o que me faltaba ese tema. Mira, hai outra... Claro, e despois, no tema do conservatorio, claro, é que era un problema de persoal. Din, sacamos estes orzamentos polo problema do conservatorio de persoal. Pero é que é un problema que vostedes herdaron de noso de persoal. Pero é que a inspección de traballo que dicía que había 53 traballadores en situación irregular é algo noso. Eu lle pregunto a vostedes, pero ese informe de inspección de traballo tiña responsabilidade do anterior goberno? Ou as múltiples denuncias e xuicios que se produciron estes anos eran motivados por contratacións nosas? Ou a precariedade do persoal, algunha da precariedade do persoal era responsabilidade nosa? Non. Por lo tanto, a súa estrategia de unha mentira repetila 1000 veces que queda, eso sí que é mezquino e eso hai auténticos mestres desa estrategia, pero miren vostedes, aquí non ya podemos consumir e desde logo imos ya combatir. Claro, vostedes presumen que esos hipersalarios que se puxeron iban a acarrear un gran compromiso, unha gran xestión. Pois eu lle digo, 6 meses vostedes para estes orzamentos que admiten que o 86% xa estaba executado, que só vostedes son os responsables do 14% destes orzamentos. Home, menuda bagaxe teñen vostedes, precisaron 6 meses para isto. Tan mal xestores son vostedes que se van quedar a 2 días que van a aprobar uns orzamentos que só van ter vixencia 2 días. No mellor dos casos, se non hai alegacións, 4 días, facendo os cálculos. Que grandes xestores son vostedes. Son os peores xestores que eu coñezo, que tarden 6 meses para presentar uns orzamentos que prácticamente, como vostedes mesmos din, estaban feitos na súa totalidade. E resulta que todo iso que nos vendían de que vostedes sabían gobernar e non sei cantas cuestións máis, por vemos que non é así. E tamén vemos como, e eu digo aquí públicamente, e a ver se a realidade me dá un zasca, como mínimo, até marzo ou abril non vamos ter os orzamentos do vindeiro ano. E espero que este órdago que lle lance os motive para darme ese zasca se os traen antes. Pero, desde logo, non lles vexo un goberno tan absolutamente pasivo e incapaz de xestionar esta administración que trae como consecuencia precisamente estes orzamentos para que sexan efectivos 2 días do ano e con ese tema. Mire, e hai algo que efectivamente, nese 14% que vostedes son responsables que destaca, sobre todas as cosas, como decía o tema, non? Que é os órganos de goberno, que varía dun orzamento a outro. Que varía dun goberno a outro. Este orzamento reflite as claras, eso sí que é un documento político que define as claras dos gobernos, como aumentou sustancialmente o gasto en órganos de goberno. O goberno anterior tiña en órganos de goberno 232.856 euros. E con vostedes, así o reflite o orzamento, pasamos con esos supersalarios millonarios que se meteron de xente que sabemos a nefasta xestión que está facendo a 312.521 euros. Aumentaron, isto sí que é o seu logro dos orzamentos, isto sí que o fan vostedes sin ruborizarse e vamos, e ríndose como estou vendo, non? Porque, total, as arcas municipais para iso son o servicio do Partido Popular, para pagar aí os favores da lista e para que aquí, bueno, pues veñan e cobren. Pois vostedes aumentaron un 34,21%, os gastos en órganos de goberno. Casi nada. Gracias.
casi nada. Isto si que reflite o orzamento, se facemos a comparativa, verdade? E isto é algo que a vostedes lle tiña que abochornar, que é evidente que non. E se nestes anos só mantendo este nivel de gasto que vostedes acordaron, o goberno de vostedes nos vai sair os cidadáns de Lalín en 4 anos en 1.275.000 euros. Para esos supersalarios que vostedes se puxeron, 1.275.000 euros. E iso tamén reflite estes orzamentos e ese 14% que vostedes aportan a eles. Volveron a utilizar outra vez máis a institución con fins partidistas e depois me fai moita gracia cando escoito a la derechona, como vostedes, dicindo que os gobernos de coalición saen máis caros que os gobernos dun só partido, non? A derechona non son os de vos. Non, os de coalición agora, vostedes xa saben que con vos é co que fan coalición, non? Pero sempre escoitei moito na dereita decir, bueno, vostedes son moi dereita, o que pasa, a ver, ainda outros llevan formalmente máis por outro lado, pero quero dicir, como se vostedes puderan decir que os gobernos de coalición sen máis caro. Evidentemente, este orzamento reflite unhas cifras indiscutibles que amosa, desde logo, o uso que fan vostedes das arcas municipais a ese respecto, non? Mire, é un orzamento tamén do seguinte, non? Dixo vostede, estamos falando de 14.339.000 e o anterior era de 14.568.000. Claro, eu digo, se son tan bons xestores como aquí nos cansamos todos de escoitar, como é un orzamento que non aumenta en 6 meses sustancialmente, cando estamos falando casi dunha liquidación, non dun orzamento, sustancialmente todos ese maná de ingresos que vostedes iban traer? Todas esas cousas que vostedes iban a ir á Xunta, a Diputación, a esquilmalos, a traer moitísimas cousas, porque vostedes sabían facelo e conseguilo, onde están refletidos esa cantidade de ingresos a maiores que vostedes e de recursos que iban conseguir? Pois absolutamente en ningún lado. Pasou, dixo, cardándose as costas, pero pasou moi por riba desos 45.000 euros menos que existen de intereses o ano, de intereses bancarios, obviamente, porque reflite algo clarísimo, non? Reflite algo clarísimo, que é a xestión económica brillante que fixo o anterior goberno e que permite reducir, por un lado, esos gastos, e que, ademais, como vostedes saben, no tema do DUSI, hasta que se faga neses 900 e algo mil euros, hasta que se faga uso deles non empeza a xerar. Por lo tanto, eso é o estado co que vostedes se atopan. E permítame decirlle tamén, con un superávit que vostede non, supoño que se esqueceu, ou eu non lle escoitei, pero se non vou creer que se esqueceu, de decir con un superávit de 1.600.000 euros, que a iso lle sumamos sobre 7 millóns en caixa, pois é unha situación envexable, de casi 9 millóns nas arcas municipais que vostedes herdan do anterior goberno. E é, insisto, deixenme poñer o acento nesa situación idílica que vostedes herdan e que é responsabilidade da xestión económica do anterior goberno. E pois tamén estes orzamentos reflite algo moi claro na partida de ingresos, que é cunha política fiscal distinta, xusta e equitativa, distinta que vostedes facían, era posible, sin mermar os servicios e máis, sin mermar os ingresos, incluso aumentando. Que quero dicir con isto? Aumenta o apartado en impostos directos, o que falamos fundamentalmente de IBI e VTM, os ingresos. E non porque o anterior goberno subira os impostos, todo o contrario, baixámolos sustancialmente, pero aumenta porque se aumentaron os padróns, fundamentalmente vía regularización catastral e tamén por unha vía que abrimos no anterior goberno e que o dixemos públicamente moitas veces, que era loitar contra o fraude. Non hai nada máis injusto
Que un veciño pague o do lado, non. E nós aumentamos os padróns para, desde logo, equilibrar a través de altas, equilibrar ese descenso moi sustancial de ingresos que esta casa o ten ao baixar tantos impostos municipais como fixemos. E, aínda así, resultado desa política, o apartado de impostos recauda 164.000. En taxas hai unha suba superior a 200.000 euros, pero non é certa. Non é certa. Claro, porque a min chocaba, me dicía, como é posible se non se subiron as taxas? Non é certa, porque aí o que fan é contemplar o porcentaxe en executiva que leva oral. Claro, non tiña ningún sentido que pudera aparecer iso, pero é por esa vía. Pero no tema de impostos directos sí que é por esta. Transferencias correntes, vou rematando, agora sí. Transferencias correntes, o que ven do Estado e da Xunta, eso que vostedes manexan como ninguén, no sentido de que, bueno, pues teñen ese rollo institucional, esos contactos, esas capas de Florentino, todas esas cousas que fan, que, bueno, que den conseguido cousas para este Concello, non? Pois, home, pois aumenta 297.000 euros. Entón, dis, bueno, pois, a ver, de que son estes 297? Non pasa de 5.391.000 a 5.689.000. Vale, pois ese aumento, claro, chasco absoluto cando vexo que é porque reflite as subvencións nominativas que no 2017, por ser prorrogado, non aparecían. Por lo tanto, tamén, aí, permítanme vostedes decir que o que ofrecen vostedes de bagaxe nestes 6 meses, e os números non son discutibles, é cero de xestión. Gracias. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Ten a palabra. Vale, pois nós, agradecer tamén que se nos facilitara a documentación en papel, pero sí que é verdad que cando se convocaron as comisións informativas non había acceso á documentación na sede electrónica e o mesmo pasou cando se convocou o pleno. Despois, nas comisións informativas quedouse de enviarnos unha relación de documentos que sí que recibimos, pero non recibimos un avance da liquidación dos orzamentos do 19, que tamén quedaron de enviarnos. Despois, en canto aos orzamentos, pois tampouco temos moito que decir, porque na súa maior parte xa está gastado. Consideramos que son uns orzamentos valeiros de contido e, basicamente, iguales cos anteriores. Non atopamos moito sentido a sacar uns orzamentos de 2019 para entrar en vigor 5 días antes de que remate o ano, cando podían entrar os de 2020 5 días despois. E o problema é se calquer persona presenta unha alegación, porque hai plazo para alegacións, creo que é, se non me equivoco, hasta o 17 de decembro, co cal, despois de aí, habría que convocar outra vez comisións informativas, pleno, etcétera, etcétera. Eu creo que sería un ridículo histórico non dar sacado estes presupostos por eses días. Tampouco entendemos por que o informe económico e financeiro ben firmado só polo alcalde. Supoño que para iso temos outro tipo de personal no Concello. E os orzamentos de 2019 podían haber entrado en vigor no seu momento, se non fose porque o PP, da man do tránsfuga, bloquearon a acción dun goberno, do anterior goberno. Recordamos que en 2017 votaron en contra da aprobación dos orzamentos, prexudicando así aos veciños e antepoñendo iso aos seus intereses políticos. E pouco máis que decir por ahora. Moitas gracias. Turno de palabra para Compromiso. Bueno, bos días. Eu, tal como fixo a actual concelleira de Facenda, sí que lle dou os parabéns aos servicios económicos, porque sí que é un equipo de xente moi traballadora, e Paco tamén secundaba nesto. E o que pasa é que as sobrecargamos moitas veces, entonces non dan salido as cousas en tempo e forma, porque ao final funciona de embudo, porque todo ten que pasar por ali. Si isto aplicáramos, non traeríamos o orzamento do 2019 a 22 de novembro, traeríamos o orzamento do 2020, porque sí que nos serviría para que o obxectivo que traedes vos, un pouco darlle saída a estes problemas que tiñamos de persoal no conservatorio. Eso podíase lle dar perfectamente solución e cabida no orzamento do 2020 e non estaríamos saturando uns servicios e sí que xa teríamos un orzamento político sobre o que debatir. Nos intentamos negociar os orzamentos
desde o noso grupo de compromiso propuxemos tamén negociar os orzamentos. Nestes non nos tiveron en conta para nada, a pesar de que eran os orzamentos casi como ben dixestes realizados polo anterior goberno e que xa se executaran polo anterior goberno. Nesta intención de negociación que nós sempre tuvemos para sacar adiante os orzamentos, hasta tuvestes a cara e a desfachatez de decir que non se vos tivera en conta, menos mal que había recortes de prensa que se mostraron aquí para demostrar que sí que tiñamos esa intención e si se vos dera un orzamento sobre o que traballar e chegar a un acordo. Estuveste sempre aí poñendo pedras no camiño, ese orzamento chegou en maio, despois houve unha moción de confianza e despois houve que esperar a ver se interpoñía ou non a moción de censura, entonces para que entraran un mes despois. Recordo que naquel debate decíades que non era acaído traelos xa avanzado o ano. Estábamos ainda no primeiro semestre, aquí estamos no último trimestre, co cual non resulta caído traer eses orzamentos aquí. Despois vemos que sí que hai un incremento de persoal que ven casi todo fundamentado no do conservatorio, no padroado. Si ben é certo que sí que se incrementan, e si así o reflicte se faz a comparativa nas distintas partidas, 20.000 euros para os órganos de goberno, porque como as transferencias internas non se refliten ningunhas, sí que se incrementaron, sí, porque fixen a comparativa, e se non comparas 2017 e 2019, entonces non se refliten porque non tuveron a valentía ni siquiera de expoñelo públicamente, eso. O DUSI, tamén ben non aparece nada do DUSI, nin ningunha tal polas transferencias, e as modificacións, como non se vanse incorporar automáticamente para facer o peche, si ben é certo que non se van a ter en conta, co cual este orzamento para prorrogar tampouco ten moito sentido, porque realmente é un corsé que tiñamos aí e que vos agora ainda encorsetastes máis baixando os 200.000 euros, porque de 14 eses 200.000 euros que parece pouco sí que van a funcionar de corsé na regla de gasto en todo a hora de ter uns orzamentos novos. Chámame a atención que sí que metedes subvencións nominativas neste orzamento. Entendo que está a cabalgata de Reis polo problema de que tedes que aprobades os orzamentos do 2019 en novembro, entonces, cando entren en vigor, xa a concejala terá que poñerse a ter cartos para poder gastar, porque organizar xa o estará facendo agora, pero ten que ter eses cartos para poder gastalos. Entonces, está ben que só metades esas subvencións nominativas, deixando caer outras, cando podestes habelas incluído, ao millor, todas. Se alguén quere extrapolar, que aquí a deuda aparece reflexada, ben o dixo Raquel, eu vou no reiterar, nos, como se amortizou, sí que tiramos dese capítulo para facer investimentos, por eso sí que aparece, pero a deuda do Concello quedou a cero, e queda ese crédito do DUSI que non está activo, entonces, por eso non conta como deuda. Despois, polo que decíades de que non tiñades gasto, pois que nós tiveramos a maio o 86% executado, sí que demostra que nós éramos un goberno de feitos e non de intencións, porque só vos deixamos o 14. Entonces, non lle vexo sentido ningún a traer este orzamento, fora moito millor que os servicios económicos e este traballo arduo que fixeron e que agora van a ter para incluir neste orzamento 2019 todas as transferencias para poder regularizalo, xa haber traído o orzamento 2020. Terminaches, perdón. Sí, moitas gracias. Turno para a concelleira delegada. Ten a palabra. Ben, eu volvo a insistir que é que o reloxo do orzamento é a 1 de xaneiro de 2019. Vamos a ver, por unha parte queríalle contestar a Paco, porque creo que ten un dato mal, o dos órganos de goberno. Sí, o dos órganos de goberno, se facemos unha comparativa co ano 17, a subida é de 5.162 euros. Sí, é dicir, a subida é máis. Hai un cadro que vai na documentación donde se pode ver a subida.
os órganos de goberno era de 123.895,64 e agora de 129.057,84. Esa é a subida real que levamos no presuposto 2019. É a subida real de órganos de goberno. O resto, ata os 195.000 euros, é, obviamente, personal eventual, personal funcionario, é a subida que marca a lei do 1,75 do 2,50%. Cando remates. Non, están aquí. Non, É dicir, están aquí, claro, están aquí. sí, están aquí. É dicir, son 5.162 euros a subida. E senón, podemos nos remitir a estos datos. Se quere digolle exactamente o que sube en cada partida para 195.000 euros de suba. Mira, só Non para se que interrumpan, non se deixe despois. falar a Soco persoal concelleira, a maiores que tedes, como van ser 5.000 euros. despois vai ter- 5.162,20 euros. Que non é certo. É verdad, O persoal a Paco. maiores que tedes, como van ser 5? A ver, por eu favor. desgloso agora. Estou perdón. falando do presuposto a 2019. Volvolle recordar que as modificacións de crédito, os créditos extraordinarios e os suplementos de crédito son a parte, non van neste presuposto. Non van neste presuposto. Pero que vostedes saberán que un orzamento solo vai o crédito inicial porque é un orzamento atípico. Todas as modificacións de crédito son incorporadas posteriormente. Vostedes o que están votando é a favor dun orzamento a 1 de xaneiro do 2019. Raquel. Non Raquel, queiran. Raquel, o persoal de confianza... Un momento, se non interrumpan a concelleira. Despois van ter un segundo turno de palabra. Perdón. Espera un momento. A ver, non interrumpan a concelleira. Está no uso da palabra. Despois dareilles a palabra a vostedes e digan o que teñen que decir. Non se interrumpan mutuamente. Explica, concelleira, explica como ten que ser o presuposto que temos que aprobar porque eles non aprobaron no seu día. Explica. Explícalle que o presuposto é o do 1 de xaneiro deste ano. Deste ano. Pero ese é algo obvio, pero non o deben ter claro, entón explícalle, por favor. Continúa. Ben, eu entendo que o debate político o queiran introducir por esa vía, pero é que o presuposto que levamos é este, é unha foto fixa a 1 de xaneiro do 2019, unha foto fixa na que os órganos de goberno suben exactamente 5.162,20. E vostedes queren, queren embarrar este campo. Todo o que vai a maiores son modificacións de crédito que irán incorporadas posteriormente, pero que estamos aprobando o presuposto a 1 de xaneiro do 2019. Vale. Bueno, volvo a repetir. A realidade deste orzamento é que 3 veces máis dos partidos que hoxe, 3/4 partes máis das partidas é o gasto seu. Eu queria contestar a Paco antes, porque claro, levántaseme despois. Eu queria contestar a Paco que vostedes mesmos recoñeceron no punto anterior que non poden traer os orzamentos do 18 e do 19. Entonces, se nós en 5 meses pudemos traer o do 2019 para reparar ese problema do conservatorio e agora vostedes o que nos queren indicar é que en 5 meses podemos traer o do 2020, claro que podemos traer o do 2020, pero é que nós traemos o do 2019 para poder por favor, para poder desconxestionar un pouco, claro, para poder desconxestionar un pouco o embudo que temos en intervención, o embudo de cartos. É dicir, con esta inyección de cartos, o que facemos é ter algo máis para gastar, porque en canto entre en vigor o novo presuposto, pois teremos aí unha salvedade a maiores. É verdad, se hai alegacións, posiblemente nos queden 5 ou 6 días, pero o problema do conservatorio vámonos a solucionar. E se non hai alegacións, que espero que non as haxe, porque o PSOE deixara caer, creo que na prensa, que iba a facer alegacións, entonces, se fan alegacións, obviamente, perdemos aí un tempo maravilloso no que podamos contratar eses mestres e o problema e o prexuicio vai ser para os pais e nais dos nenos que están no conservatorio. Entonces, nós entendemos que por un pouco, para ser
acabámonos antes, cando vostedes non fixeron un presuposto en 2 anos, acabámonos antes. Nós intentamos contra vento e marea ter este presuposto antes posible. 5 meses nos levou, bueno, por 5 meses, pero traémolo. Pero vostedes en 2 anos non foron capaces de quitalo. Entonces, leccións as xustas, me parece a min. E que máis? Que vamos a traer ingresos. Claro que vamos a intentar traer ingresos de outras administracións, pero o que sí quero dicir tamén é que os ingresos que traíamos esperemos que non vayan polo río abaixo e que non se perdan. É o que intentaremos facer. Con respecto ao que decía Teresa, sí, creo que van poucas subvencións nominativas porque, xa digo, é un presuposto para unha vixencia moi pequena. O da cabalgata está dotado, que non estaba dotado no anterior presuposto, por eso non claro, entonces temos que dotalo para que en canto rematen de facer cos materiais a cabalgata, pois que se lle poida pagar os materiais. Creo que nada máis, creo que volvo a repetirlles. Vostedes poden intentar levar o debate a outras plazas, pero isto é o que hai, isto é o que reflite o documento que se lle entregou a 1 de xaneiro do 2019 o presuposto. Non nada máis. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, vamos co Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. A ver, nós o que temos certa indefensión se vostede pecha que está no seu dereito, pero tamén o quero dicir, se vostede pecha o debate nos puntos, nós non podemos rebatirlle xa, claro, ten esa potestade, non mo diga, xa o sei, pero non podemos rebatirlle os seus argumentos, non? Pero non se preocupe, señor Vilariño, prométolle que no peche deste punto vou a falar solo en termos políticos, exclusivamente, e non vou fazer para nada alusión aos números, nin unha cousa nin outra. Teremos dereito eu voulle falar... Digo, é que eu... No, pero se me meto con vostede, por alusións, si poderá falar. É que a eso me refiro, porque no anterior punto, claro, falamos... Se me meto con vostedes, ou digo algo que teña que ver con vostede, vostede pida a palabra por alusións, e eu darei ella. É que a eso me refiro, porque senón é un debate moi trampeado, non? Vale, non se preocupe. Ben, a ver... Eu, coa máxima consideración que lle teño a concelleira de Facenda, que sabe que lla teño, ademais. A ver. Raquel, é que non vamos ir... Mira, canta xente hai con adicación co voso goberno que con noso non había? Contéstame, por favor. E canto cobra? Non tes a palabra. Vale, entón, vale, pois, moi ben, mira. Eu te digo que queira, ti dixache o que quixeches. É como son os debates. Non xa, moi ben. Pois vou deixar a pregunta no aí. Mira, coa xente que tedes a maiores, que tiñamos nós. Pero eso respondo eu despois, Bueno, pero entón, despois deixame falar. Se non responde, despois eu... No, pero mire, se quere fago a intervención con respecto dos sueldos. Mire, estou farto de que vostede este todos os plenos, RQR, falando dos supersalarios, etcétera, etcétera. Mire, aquí, cando chegamos, fixemos algo que nos pareceu de xustiza e é razonablemente distinto do que facían vostedes. É que vostede fale dos supersalarios porque un concelleiro como Begoña ou como Pepe Primo ou como Paz e chame supersalarios a eso, cando nós o que intentamos é que os 11, porque cando falamos de órganos de goberno, cando veña o presuposto do ano 20, obviamente, vai ser razonablemente distinto do que é o ano 19, porque se incrementa. Pero sabe unha cousa, señor Vilariño, en órganos de goberno vaille todo. Eu firmei as nóminas dos 21, as nóminas non, as asignacións do 21, que me sorprenderon. E hai agora uns días, o que tocaba do pleno pasado. E sabe unha cousa? Mire, os concelleiros da oposición e do goberno que non son con dedicación exclusiva tiñan neste pleno 7 comisións e 2 plenos. 7 comisións, eu firmei 7 comisións e 2 plenos. E no pleno, no mes pasado, volvían ter 7 comisións e 2 plenos. Sabe que significa iso? Significa que un concelleiro da oposición, como a vostede, ou como Raquel, ou como Eva... No, como Raquel ou como Eva, non. Escoite. Que estarán na xunta de goberno. Sí, pero escoite, Concho. Claro, e depois tamén, claro. Tranquilo, que vou dicir todo. Vale, vale.
O que é medible non é opinable, concho, sempre levo dito. Mire, un concelleiro da oposición ou un concelleiro do goberno que non teña dedicación, salvo as 4 asignacións da Xunta de Goberno, lévanse para casa, ou polo menos é o que firmo eu. Sí, bueno, o que vostede queira. Eu tamén os podo dar un porco para que os coma ali e cebos, pero estou non sacando do Concello. Claro, cebo porco con cartos, entón, pois bueno. É dicir, daqui, cada un de ustedes, nos últimos 2 plenos, levouse 7 comisións informativas e 2 plenos. Sabe que significa iso? Significan, perdón, eu digo os que están nas comisións todas, lévanse 7 comisións e 2 plenos. Nos últimos son... Perdón. Pero quen puxo as 5 comisións? Puxémolas nós. Sí, pero non, é órganos de goberno elle todo. Órganos de goberno elle todo. Órganos de goberno vai en todo. A partir de órganos de goberno, claro que vai a incrementar. Pero o que lle quero dicir, señor Vilariño, para o seu arreglo, é que 7 comisións e 2 plenos, que foi o mes pasado, malo outro, e vai ser probablemente o que ven, casi seguro, porque hai cousas que hai que convocar, probablemente non cheguemos a tempo. Entón, por exemplo, se vostedes impinan o presuposto, etc., non se preocupe que nós ferramentas tamén temos. Vostedes poden impinar o presuposto, teñen dereito. Retrasan uns días, teñen dereito. Pero os pais tamén van saber e despois díganos que faguemos demagoxa e victimismo. Hombre, por suposto, porque... Concho, pero estoulle dicindo que vostedes teñen... Non, pero non é amenazar, Cristóbal, é que vamos a ver, é que se hai... Mire, voulle explicar. Vostede debería sabelo, creo que é o único que o sabe dos que están aquí, que para impugnar o presuposto só se pode impugnar por 3 cousas, vale? Por 3 cousas. Entón, digo, é un dos que probablemente o sepa. A mellor se cadra hai máis... A mellor hai algún máis erudito. Entón, vostedes queren non impugnar. Ala vostedes, fagan o que queren, o que quere que lle diga. Non, pero quero dicir que probablemente haxa que convocar tamén, estou dicindo que probablemente haxa que convocar ao mellor tamén 2 plenos. É dicir, que levamos case unha media de 2 plenos. Entón, 2 plenos e 7 comisións informativas, que eu, se queren, non me importa facer pública a relación, non teño ningún problema. Pois, por exemplo, mire, eu non me gusta personalizalo, pero, mire, por exemplo, ten o señor Medela, ten o señor Vilariño, non sei, eu, se quere, digo, eu teño esa lía, eu sorprendeu-me, por iso eu digo. En total, eu, polo menos, firmeinas, a ver se vou firmar algo que non está, ben. O que quero dicir é que, por exemplo, entre 7 comisións informativas e 2 plenos son 890 euros. Eu recordo cando estaba de xefe de oposición que estaba en todas as comisións, en todas, nas 3 que había, e viña aos plenos, eu raramente subía dos 300 euros ao mes, 100 e pico, 200, entre a retención que me facían a tal. Entón, quero dicir que agora mesmo, moitos concelleiros cobran máis, pero aquí, que eu saiba, naide renuncia a eso, e aquí cobran máis por asistencias todo o mundo, non nos solos, todo o mundo. Sabe por qué? Porque eu entendo que hai que dignificar eso, e a min pareceme de xustiza. E mire, por exemplo, a diferencia entre o que vostede chama supersalarios, a diferencia entre o que cobra Eva, por exemplo, ou Raquel, por exemplo, que están no goberno, están na comisión do goberno, a diferencia entre o que cobra el e, por exemplo, o Pepe Primo, que ten dedicación exclusiva, sabe cantos son? Pois, supoño que 400 euros máis. Pepe Primo, E traballa sol e sombra. Entón, quero dicir... Mentira? Bueno, vostede... Non ven ao caso. Non ven ao caso. Está o sacando o señor Vilariño, perdóneme, está o sacando o señor Vilariño falando dos supersalarios. Oio. Señor Santalla, este debate saco aquí, perdón,
perdón, Pepe, este debate saco aquí porque o señor Vilariño, que vai con esa monserga, díxome que despois non iba a ter oportunidade de rebatirme, por eso yo saco. Pero... por suposto. No, Quero lle dicir... O resto non é público, Román. Pero si queren... O vosso público e o meu non, A ver, queres por dicir? favor. Por favor. Por favor. A ver, eu fixen esta intervención. Por favor. Ei, Pepe Primo, mira para min. Eu non son máis guapo que a Medela, pero faime máis caso a min que a Medela. Ben. No. No. Mire, eu si queren, non teño inconvinte en facer pública, colgar na web, a ver, colgar na web do Concello o que leva cada un. Eu non teño ningún problema, Fálenos vostedes, se quere falamos nunha xunta de portavoces e todas as asignacións colgos na web do Concello todos os meses. Se quere. Podeis debatir. Señor Vilariño, a ver, por favor. Por favor. Señor Vilariño, eu quería aclarar con respecto aos supersueldos dos que usted fala, quería aclarar eso, porque dixenlle que a miña intervención, finalizando este punto, iba a ser solo política. E como eso non é solo política, sino que é con números, pois por eso eu quería aclarar. Pero eu non teño ningún inconvinte, xa lle lo digo, se os portavoces queren colgar todos os meses na web do Concello as asignacións de cada un dos 21 concelleiros. Non teño ningún inconvinte. Entón, falámoslo na próxima xunta de portavoces e, se estamos todos de acordo, ningún problema. Alá vostedes, pero tampouco se quero que masacren constantemente o grupo de goberno falando de supersalarios, que anda mentira. Hai máis xente con dedicación? Sí, pero supersalarios non. Outra cousa é que vostede lle chame supersalarios ou non sei que. Pero bueno, e por eso lle quería aclarar eso, para que despois, na última intervención, non teña que responder por alusión. Así que continúo ca súa intervención, que feita esta puntuación sobre o que vostede chama os supersalarios. Continúe, gracias. Ben, pódese ser... Eu non lle vou entrar en distraer o rollo, cando quera colga na páxina o que cobramos si queren vostedes por nós encantados. Insisto, o BNG asiste a todas as comisións das que forma parte, a todos os plenos do que forma parte, por máis que lle fastidi. As asignacións que recibe o concelleiro do BNG por asistir a eso, aprobaron-nas vostedes, non nós. Aumentaron as comisións vostedes, nos tiñamos 3, vostedes ampliaron a 5. Non sexa tan miserable soltando iso. Pero por eso, pero diga precisamente a verdade, para favorecer a todo o mundo. Diga a verdade. E último, do que quero dicir a este respecto é que vostedes sabe de sobra por esas medias verdades, e non tiña por que ser así, faltaría máis, eu o que percibo lle queda po partido. En todo caso, insisto, todo neste tema fagan o que vostedes desexan. E, efectivamente, eu tamén lle digo que tomamos boa nota do tema. Pero, insisto, faltaría máis. Insisto, nós o que cobramos o aprobaron vostedes, aumentaron vostedes. Entón, vamos ao tema que vostedes, que non lle vou entrar no error de ir por onde queren quitar o foco. A ver, como poden decir que aumentou 5.000 euros o gasto? Eu, insisto, eso super... A ver, mire, escoitar o concelleiro. Dicir que eu son o máis jodido o de obras, textualmente, non o negues que está grabado. Eu son o máis jodido, palabras textuais teu. Un tío que cobra por media adicación 1.700 euros, permíteme, 2/3 da adicación. 1.700 euros. Permíteme que a xente que escoite isto diga, carallo, menudas adicacións e que nivelón hai en Lalín. Eso nin en Marbella. Entón, non se compare vostede o señor Medela en ese salario,
porque é que de verdad é indignante. Vostedes non só aumentaron, co admiten, sustancialmente os salarios, pero é que pasa? Aumentaron, por que lles doi tanto? Unha persoa como Begoña ten 2.400 euros de salario. É un auténtico escándalo. Unha persoa con unha... Entendes? E os que tedes asumidos, pero que era o que faltaba, vos poñedes unhos supersalarios e vos fode. Pero era o que faltaba. Que nos queredes coartar a nós a posibilidade de decilo. Mire vostedes, a nós quítenos absolutamente o que queiran, pero desde o BNG non nos imos calar neste tema. Ni nos anden con amenazas. Publiquen o que queiran, Até aquí podíamos chegar. Por lo tanto, que vos puxéchedes o asumides. E nós non nos puxemos nada. E o noso goberno comparado co que de vostedes é o día e a noite, no que se refire a salarios. E, señora concelleira, como pode dicir que aumentaron 5.000 euros si as nóminas que se puxeron de 2.500 euros de media de salarios, 2.500 euros, me gustaría saber onde hai esos salarios neste concello, entre os nosos veciños e veciñas, como esos 5.000 euros os aumentan, non lle chegan nin pa un mes. Mire, vostedes aumentaron os salarios e teremos todo o dereito de dicilo. E eu, polo menos, polo BNG, non me vou cansar de dicilo as veces que queira e as veces que pense que é oportuno. E nun debate de salarios, que a vostede, un debate, perdón, de orzamentos, que a vostede lle ofendan, que falemos dos salarios que teñen, xa marca o nivelón que teñen vostedes. Insisto, fagan o que lles dé a real gaña. A nós non nos van calar, asegúrollo. Ben, outro tema. Claro, a ver, Raquel, cando eu falo de que necesitáchedes 6 meses, non 5, 6 meses, para presentar un orzamento que está, como ben dís, feito no 86%, é unha bagaxe moi penosa. Cantos meses levabades dicindo que ibades presentar? E con isto que quero dicir? Pero de que xestión presumides? E de que xestión presumíades anteriormente? Porque eu, cando estaba no goberno, de verdade que non saía do meu asombro cando vos escoitaba sistematicamente dicir que xestionábamos moi mal. Pero é que aprobar un orzamento ou non só depende de que che den os números, que teñas a maioría para sacalo diante. Vos atedes a diferencia nosa, por cuestión dun tránsfuga, que utilizáchedes sistemáticamente como acoso e derrubo o anterior goberno, e iso é a realidade, e iso é indiscutible. E entón, 6 meses, e diste, non, claro, é que eu escoitado, eu non iba a facer alegacións. Eu non iba a facer alegacións. Escoitando o nivelón deste pleno, vou non pensar, pero vos aseguro que a miña intención é facer alegacións a este orzamento, visto o grau de miseria que aquí existe. E alegacións supoñen, e vos vou dar os prazos, que tampouco os dades, aprobámoslo hoxe, o luns publicarase no BOP, evidentemente o teredes falado para que volo publiquen, eso non o dubido, 15 días que nos levan de exposición ao 18 de decembro, se hai alegacións, faredes o pleno o 21 ou o 23, e publicarase definitivamente para que entre en vigor o 27 de decembro, polo tanto, 2 días hábiles. Isto é a vosa xestión. Esta é a vosa xestión. Por tanto, as comisións e os plenos que haxe os convocades vos, os asumides vos e convocade ou non e os plenos que convocades é porque non tedes máis obrigación e as comisións. E este goberno convoca exclusivamente os plenos mínimos que é un o mes que lle permite a lei. E os que metedes a maiores cando colledes un caso de máximos é porque os convocades nós. Nós non os convocamos, Cuidadito co que decides. Por lo tanto, é exclusivamente responsabilidade vosa. Por lo tanto, un orzamento con 2 días. Isto é a vosa maravillosa xestión de 11 membros dun grupo de goberno con uns supersalarios. E ti deses, Raquel, falándote a ti, e ti deses, obviamente, eres da que menos tes.
nese sentido. Mirade, isto tamén, dixete, imos conseguir, falabas ahora xa, claro, un futuro, imos conseguir máis achegas de outras administracións. Pois aquí non aparecen. Aquí non aparecen. Entón, a que vos adicachedes estes 6 meses? Cal é a vosa xestión? Que era desos campeóns. Nós, se gobernamos, imos ir a xunta, imos sacarlle ese goberno amigo, imos sacarlle non sei que. Pero onde está? Sí, onde está? Si ti non te rías que ti non sabes o que é unha transferencia de outra administración. Concelleiro de Obras do casco urbano. Por lo tanto, ti nin o biches. Estás ríndote dun orzamento que estás ríndote dun orzamento que nin o biches, nin sabes os capítulos que ten, nin sabe... Mira, aposto que non sabes nin a cuantía que tes na túa área. Por lo tanto, ten algo máis de respeto, porque os que os miramos, con todas as nosas limitacións, polo menos permíteme que falamos do que entendamos que ten sentido. Pero ti aposto que faga falta que ti, bueno, é que non é que o saibas, é que ti nin os tiveches diante, nin sabes na túa concellería o que tes. É máis que evidente respecto a estes orzamentos. Por lo tanto, ocupa o teu asento, que é a función que ocupas neste pleno e o rol que desempeñas. Mirade, estades hoxe con uns orzamentos que efectivamente eran uns orzamentos mínimos, pero uns orzamentos que reflicte, insisto, a parálise deste goberno, como entendedes que hai que repartir os cartos públicos en beneficio voso, e que, desde logo, en 6 meses son unha clara radiografía do nefasto goberno que padecemos os veciños de Lalín, un goberno que con esa prepotencia que vos caracteriza sistemáticamente estades poñendo en valor, é a única conclusión positiva que saco, que estades poñendo en valor, moi en valor, o que fixo o anterior goberno. É dicir, estamos poñendo en valor nada. Nada é do que vostede presumía e que significa que o que vostede presumía ahora carece. E estes orzamentos é unha radiografía do que vostede e o seu grupo non fan, pero sí do beneficio que sacan delo. Ben, turno para o Partido Socialista. Ten a palabra, señor Santalla. Moitas gracias, señor alcalde. Eu voume ceñir, como sempre, exclusivamente ao tempo dese de que vostede dicía que iba a facer gala, pero como usted sempre se esquece das cousas, pois... O tempo? Un tempo, había uns tempos, marcaban uns tempos. Sí, pero, señor Santalla, leo o regulamento? Non. Pois explico eu. O tempo son 5 minutos e despois 3, salvo nos presupostos que son 20 minutos e despois 10. Estupendo. Vale. Bueno, pues, leo. Non me vai... Non me vai levar. Mire. Hasta Paco cumpleu hoxe. Mire. Nos tempos. 20 minutos e despois 10. Pensei, sinceramente, eu non pensaba intervir hoxe nos presupostos, pero, visto lo visto, non me queda máis remedio. Tal como os explicou a señora concelleira de Facenda, non me queda outro remedio. Pero, señora concelleira, usted tamén pudo empezar de outra maneira. É dicir, usted empezou cos presupostos do día 1 de xaneiro. E, mire, empezou felicitando os servicios económicos do Concello. Pois non lle van a estar moi contentos con vostede, lle aseguro. Porque é unha pérdida de tempo total. Os presupostos nos que tiñamos que estar traballando é nos presupostos do 2020. Eses son os presupostos que hoxe nos pide a Vila de Lalín. Porque se é que é verdad que se vostede houbera feito os presupostos en tempo e forma, pois entonces podíamos, efectivamente, no 22 de novembro, creo que é hoxe, pois podían ustedes estar dispoñendo dos seus presupostos. Pero así, pois, o único que estamos facendo, pois eu creo que en este tema, máis alá do padroato, que podía empezar o día 1 de xaneiro, porque non vai empezar antes, creo, señora conselleira, non vai empezar iso antes, e se non xa veremos. Pero tamén podía empezar por outra cousa. Podía usted empezar dicindo: felicito ao goberno anterior por a xestión que fixo,
Porque usted o que fixe aquí foi, en términos económicos, que eu controlo, porque usted non nos presentou uns presupuestos, usted presentounos un balance de ingresos e gastos, e que, polo que vemos, ten que felicitar ao... Bueno, pero usted vai me disculpar. Eu por o coín aquí, usted estaba antes, pero por o coín aquí, o goberno que usted formaba parte é máis un tránfuga, impediron permanentemente. Iso foi o coín, Oye, ao mellor non foi verdad, pero foi o coín. Entonces, ustedes nese momento non se acordaban que faltaba un profesor de trompeta. Non, ustedes solo o que víamos os veciños desde fora era que ustedes permanentemente impedían a labor de goberno. Sí, un veciño normal. Vostede posiblemente non sea unha veciña normal, pero eu sí, son un veciño de a pé, sempre o fun, e nunca me metín na política deste Concello, nunca, hasta que decidín tomar o paso. Que risa me dá. E boa hora sea. Abelino, se ti ainda non estabas, home, ainda non existías. Bueno. Ti non naceras, Abelino. Ti non naceras, Abelino. Un respeto para os vellas glorias. Cando Tobia Maseu facíamos política, ti non naceras. Señor alcalde, perdón. Isto parece o debate que houve no Estado fai pouco tempo, que eran 4 contra 1. E así que usted tamén poño un pouco de orden, porque a mí non me importa debatir con 4 ou con 5, pero poño un pouco de orden, porque teño uso da palabra. E xa lle digo, señora concelleira, no balance de gastos e ingresos que usted fixo, ten que felicitar ao anterior goberno, porque, mire, deuda pagada. Quen pode dicir eso? Inversións feitas no mes de maio, fixo usted en un 86%. Usted só lle quedou o 14% para subir os salarios, efectivamente, para pagar asesores, e agora veñenos coa justificación do patronato. Ojalá me equivoque, porque eu teño que reconocer que neste aspecto son o mellor máis novato incluso que usted, pero usted pode me asegurar aquí que os profesores van a estar contratados o 1 de xaneiro e pagándolle o seu salario como corresponde, bueno, como quería facer o anterior goberno e ustedes o impediron e agora van a facer ustedes. E non seguramente o vamos a apoiar. Así que eu o que lle quero dicir, de verdade, é o señor Crespo que nesto pois é un home que hai que reconocerlle certa experiencia, sobre todo, como suele dicir, a base de machacar, porque son moitos anos gobernando e a base de machacar tamén se ten que aprender destas cousas. Entón, eu creo que teríamos que estar falando dos presupuestos do ano 2020, porque facer alegacións, ustedes poderán pensar que non é correcto, pero é unha cuestión absolutamente legal. É dicir, habrá que velo e nos permitirá, señor Crespo, por negociar seguramente algunhas cousas que ao mellor eu non as traigo hoxe aquí, pero algunhas cousas que ao mellor que teñamos que ver. Entonces, por eso eu lle digo que nos parece, estou convencido que os servicios económicos do Concello estarán pensando, pero que pérdida de tempo, o que temos que estar preparando son os presupuestos, efectivamente, do ano 2020. Pero tamén me parece, visto lo visto que vimos aquí, ustedes van calcar os presupuestos do ano 2020. Visto lo visto. Non creo que vayan moito máis alá. E tempo tiñan para empezar, efectivamente, o seu mandato, empezando normal, con uns presupuestos e que hoxe tuéramos incluso por debatindo o que tiñamos que debatir. Os servicios sociales para a xente, as inversións que quedan por facer, etc. E non facendo unha conta de balances e ingresos a 22 de noviembre, cando os gastos parece que están ben executados, a deuda está moi pagada, é dicir, que casi estamos a deuda cero, así que ese é o que ustedes tiñan que dicir neste caso. Por certo, señor Crespo, nós sí que o que plantexamos é que, efectivamente, en relación co que usted dixo antes dos cobros ou das dietas ou do que sea deste pleno... Román, falámoslo na comisión de portavoces, non hai problema. Eu vou fazer o que vostedes queiran. Sin ningún problema. Non, porque están os medios de comunicación
E imagínense que usted lle recollan a mentira que dixo. Sabe? Entón, mire, nós entendemos que unha das ferramentas de traballo do Partido Popular é sempre mentir. A ver se me dan conseguido. Entendémolo. Pero con nós eso non vai, xa yo digo, Terminou. Moitas gracias, señor Santalla. Turno para compromiso. Bueno, vamos a introducir un pouco máis, ou intentalo, cando menos, introducir un poquillo máis un matiz político máis que técnico, non? En estes orzamentos. Miren, un orzamento necesario, non digo que non. Eu suscribo o que dixeron os meus compañeiros de oposición en canto a que é política, pero eu teño outro concepto da política. É que é evidente que intentaron poñer todos os paus posibles nas rodas para que o anterior goberno pudese sacar un orzamento que fose bo para os veciños e veciñas de Lalín. Isto é o que é o despotismo ilustrado, basicamente, non? Todo para el pueblo, pero sin el pueblo. O que se dedica o Partido Popular na oposición é que cando está na oposición importalle pouco os intereses dos veciños e veciñas de Lalín, o que lles importa é a recuperación do poder. Isto pasa en máis sitios, non só en Lalín, cando vin, sempre intento ilustrarme dentro das miñas limitadas posibilidades en outros concellos nos que houve situacións similares, señor Primo, digo porque non estábamos mirando, cando o Partido Popular goberna moitos anos e pasa a oposición, fai este tipo de política durante eses anos porque só lle interesa o poder. Interesalle pouco a melloría ou as necesidades do povo, porque o poñen sempre en un seguinte plano. Eu tamén, claro, aquí hai cousas que como están teóricamente solventadas, parece que non teñen ningún tipo de importancia, pero a mí gustaríame saber, señora concelleira de Facenda, é unha hipótese que estou convencido que xa non vai pasar no presente, e espero que non pase a futuro, que tería pasado ou que orzamento traerían vostedes aquí en Lalín de ter perdido a categoría de 20.000 habitantes? De que estaríamos falando? De que competencias? De que ingresos? Algúns traballamos arreo para que Lalín non perdese esa categoría que estaba a piques de perderse. 20.005 habitantes. 20.005, seguramente en un concello no que bateu fondamente a crise económica. Anúnciolle, que non o digo eu, o din a xente probablemente máis informada, non sei se capacitada deste país, que estamos a piques de entrar en unha desaceleración. A Alemania está a piques de entrar en unha recesión directamente, que sabe que cando durante 2 trimestres hai un decrecemento económico, non? E eu creo que temos que estar preparados para iso. E o goberno anterior fixo un traballo, eu creo que histórico, para o que é o presente de Lalín, que foi traballar arreo para que Lalín aguantase coa categoría de 20.000 habitantes, porque senón estaríamos falando de números absolutamente diferentes. E nós imos votar en contra deste orzamento, que evidentemente moito corresponde unha gran parte a nós, por unha simple cuestión. Por activa, por pasiva, mediante email, mediante escritos no rexistro ou incluso en conversas directas, o grupo maioritario da oposición puxose a disposición do goberno gustaríame que atendera porque considero que isto é importante. Non, respetando que... De acordo. Son temas de traballo, non é por fastidiar. Dixen que respetando que hai contingencias, por así decirlo. O grupo maioritario da oposición púxose, igual que na cuestión do padroado, a disposición do goberno para sentarse a falar de orzamentos e chegar a un acordo de mínimos para poder votalos a favor. Porque eu dixen que despois de unha labor de 4 anos de goberno son consciente das dificultades tremendas que hai para poder sacar un orzamento. E que non é o mesmo sacar un orzamento mellor apoiado polo grupo de goberno, que está legitimado, ten maioría absoluta, aínda que teña menos apoios de sufraxios dos veciños que a oposición, que é o mellor un orzamento apoiado, ou cando menos con abstención, do grupo maioritario da oposición. E como vostedes non tiveron a ben, nin siquiera contestar a isto, a unha cuestión evidente, é moi difícil que nós poidamos apoiar algo así. E eu digolle unha cousa, señor Crespo, como decía antes un consello, eu tamén yo digo, mire, na guerra pódese morrer unha vez, na política pódense morrer moitas, a frase non é miña, a frase de Winston Churchill. E se vostede sigue en esa tesitura de nen sequera querer falar
cun grupo da oposición, o principal, que representa a miles de veciños, cando menos se sentarse, eu creo que comete un erro de fondo, porque se nos tivésemos negado, eu podía entendelo. Pero que nos o facemos sinceramente. Nos buscábamos 4 cuestións puntuais, sentarnos e dicir, ou votamos a favor ou abstémonos. Porque eu entendo que en política estáse para eso, estáse para negociar, estáse para falar, estáse para sentarse, non se está para impoñer pola forza dos números. Ou cando menos, na súa orixe, non vou empezar a falar aquí de Grecia, etcétera, etcétera, nin das polis, era así. Entón, o grupo maioritario da oposición, que imos dar a batalla para o orzamento 2020, porque no 2019 eu creo que xa perder o tempo, e empezar a falar de que si tránsfugas, que si non, de cousas absolutamente noxentas que vivimos aquí nós, sigue coa man tendida para sentarse a falar dun orzamento do 2020. Vostedes verán, porque senón teránnos en fronte de vostedes con toda a carta política que podemos ter. É dicir, sobre todo para a xente que nos está escoitando en casa, que merece saber a verdade, e non determinadas diatribas que se fan en este pleno, que máis do 80% do orzamento deste, do ano 17, do ano 85 e do ano 90 o fan os excelentes servizos económicos que ten esta casa. E que o matiz político que se lle pode dar un orzamento en maiores ou menores cuantías en determinadas partidas é casi marginal comparado co volume enteiro. E é así, eu felicito o señor interventor por sacar adiante un orzamento que o único que fixo do 19 foi facer un tubo, porque sei que se queixan as traballadoras de intervención, e con razón, un tubo que os tiveron absolutamente saturados esta temporada sen poder sacar outras cousas. Cando é verdade que se podía facer un orzamento perfectísimamente do ano 20. E é así. Entón, o que lles pido ao goberno actual de Lalín é que pense no conxunto dos veciños e veciñas de Lalín. Igual que digo que o grupo de compromiso, que representan uns cuantos miles de veciños e veciñas de Lalín, está disposto a traballar para os que lle votaron e para os que legitimamente non lle votaron. Que así concibo eu a política. E insisto, votamos en contra pola actitude do goberno con respecto á oposición para sentarse a negociar os orzamentos. Porque seguramente un orzamento con unha altísima porcentaxe representa as políticas do ano 19 nas que nos gobernábamos, o lóxico era cando menos absternos. Pero non vai ser o caso. E para rematar, e por terceira vez, señor Crespo, que o vexo ocupado aí seguramente con... Estou no indo que sexa, sí, pero bueno... Estou no indo, só faltaría que vostede me proíba a min ler... Vamos a ver, eu estou escoitando perfectamente. Estou sendo respetuoso. O que pasa é que, mire, vostede pode dicir o que queira e eu podo escoitalo como queira. Eu entende, non me poderá decir o contrario, que estou tendo unha intervención absolutamente respetuosa. É dicir, eu non lle estou dicindo nada. E cando me estou dirixindo directamente ao presidente do Pleno, ver que o presidente do Pleno leva toda a miña intervención co móvil, pareceme cando menos unha falta de respeto. Non digo que non me escoite. Non, eu estou convencido que me oíu. Outra cousa que me escoitara. E eu considero, digo yo da mellor das maneiras posibles, que é unha absoluta falta de respeto á persoa que representa o grupo maioritario da oposición. Pero vostede verá. Insisto, e digo yo claramente, man tendida para falar dos orzamentos do ano 2020 a favor dos intereses dos veciños e veciñas de Lalín. E do contrario, oposición frontal, chegando a todos os extremos que legalmente nos permite a lei. Moitas gracias. Terminou. Moitas gracias. Moitas gracias pola súa intervención. Mire, eu cando calquera dos membros está falando, eu estou indo, procurando ir. Podo ir. O que non podo agora é falar e máis escribir ao mesmo tempo. Pero escribir outra cousa distinta, me refiro. Outra cousa distinta da que estou falando, porque teño que poñer atención, porque eu, como non son Superman, pois non dou feito dúas cousas á vez. Pero cando alguén está falando, si podo estar contestando cousas de traballo. Porque asegurolle que levar o Concello, e vostede debería sabelo, ten moitas tarefas que se poden combinar perfectamente. E asegurolle que vostede dedicaríalle moito a esta casa. Pero eu estou dedicando todo o que podo. Todo o que podo, non teña dúbida ninguna. E, de feito, se teño a voz así tomada, é porque desde o día 13 cheguei onte a Ecuador, estou visitando as parroquias, e onte fixen 25, quédame xusto a mitad.
E sabe unha cousa? Boto 1 hora e media falando cos veciños, máis ou menos, e eu non teño máis tempo. Podolle dicir que non teño tempo nin para as miñas cousas persoales. Vale? Por tanto, eu dedicolle o que podo, e se estou facendo algo co móvil, asegurolle que non é ocio. Estou facendo cousas exclusivamente de traballo. E poderíalle dicir incluso que son. Non se preocupe. Mire, para rematar e non facer sangre política e que non parezca que quero intervir e como teño a facultade de intervir ao último, pois que non se poidan defender. Miren, vostedes, eu entendo, porque antes de vostedes vivino eu, que é difícil estar na oposición. Probablemente máis difícil que estar no goberno. Digo probablemente. Eu entendo que vostedes se queixen de falta de tempo para estudiar o orzamento, etc. Ahora ben, eu que lles pido é que sexan razonables nas súas críticas, se vostedes queren que seamos nós na réplica, tamén razoables. Porque, mire, eu teño unha máxima que vostedes saben que sempre a practiquei e que quero inculcarlla ao noso goberno. E que estou azuzando todos os días de que na terra dos lobos hai que ouvear como a todos. Na terra dos lobos unha ovella non vive. Entón, según veñan os ataques, así vai ser a réplica, ni máis ni menos. Acertaremos máis ou acertaremos menos, pero eu non estou dicindo eso. Estou dicindo que nós procuramos que a resposta sexa proporcionalmente ao ataque. Punto, ni máis ni menos. É o único que procuramos. Por lo tanto, ás veces, se nos salimos de tono, é porque vostedes tamén o fan. Se non o fixeran, nós non salimos de tono. E quero contestarlle ao señor Vilariño. Nardo Bernabé, aparte de ser unha persona para min dignísima e amigo meu, pois leva, se cadra 3 meses, porque cando tomou posesión, cando lle dei as delegacións a cada un, expliquei a cada un, nun ratiño, no meu despacho, o que esperaba, o que tiñan pendiente na súa delegación. E dixenlle, hai que adxudicar 4 calles, a rúa temos pendiente de adxudicar, que é un pacto que imos cumplir, como non podía ser de outra maneira, co anterior goberno, cando éramos a oposición, temos 4 rúas, que é a memoria do Nelo Labrego, que é Montefaro, que é un trozo da Montefaro, que é un trozo da Maruja Gutiérrez, e que é a Calzada. Temos esas rúas pendentes do pacto que nos tiñamos co anterior goberno. Entón, procura acelerar o máis que poidas. Eu podo asegurar que non hai semana que non me recorde, pero é que o problema ven de que a gata co fillo para os fillos cegos, a gata co apuro para os fillos cegos, entón, vostedes apuraron tanto que os proxectos que nos quedaron feitos está a mesma empresa, e podelle preguntar, porque vostede coñeceos, está a mesma empresa reformándoos porque non valían para adxudicar según os nosos técnicos. Porque, por exemplo, unha das rúas, por non levaba nin o tubo do alcantarillado. Entón, eles non tuveron moito tempo de facelo e teñen que reformalo. Os nosos técnicos revisarnos, mandámoslle para lá unha serie de correccións e esas correccións estánse facendo neste momento. Eu aseguro-lle que se pudera ter adxudicadas as obras que tiñamos pactadas, tiría o feito. Así que non pense sempre, porque vostede ten que saber que lle encargou os proxectos, a explicación que me deron a mí, que é lóxica, que en tan pouco tempo non se dan feito uns proxectos, porque é normal. Entón fixernos unha serie de deficiencias e puñíanlle como melloras, deixábanlle para melloras, algo que é sustancial. Ti non podes meter nun proxecto como mellora que che fagan a separación de pluviales e fecais. Por que? Porque é parte inherente da propia obra. Entón, que hai que meter? Hai que meter para melloras outras cousas, pero non podías deixar unha parte sustancial porque é unha mellora, e se non che fan a mellora, quedas sin separación de pluviales e fecais. Non pode ser. Eu dou por feito que teño outra intervención porque está todo o tempo aludíndome, vamos, o dou máis que por feito, non? Eu estou explicando. Sí, pero eu tamén lle estou dicindo que eu quero outra intervención, porque está ateigando de mentiras este pleno. Non. Sí, totalmente. Non. Entón, é que non é a mesma empresa quen fai esas 4 rúas, os proxectos, non, para empezar. A rúa Calzada é aparte as outras 3. Acaba de decir que son Entón, eu quero ter outra intervención, evidentemente.
Fago hora. Fago hora. Ter unha intervención en función do que vostede Faga diga. hora, porque eu quero pechar o debate. Pero o que non se pode ser é un abusón. Faga hora. Faga hora, Pero agora, deféndase. sin saber o que vostede di, o normal, nun pleno... A ver, voulle dicir unha cousa. Nun Mire, os mínimos termos de mire, democracia será voulle que dicir unha vostede cousa. fale, pero que lle dé a capacidade, a oposición de rebatilo. Entón Porque o nunca- que ir de campeón... entón- Vostede entón está nunca indo de acabamos o campeón. pleno, No, non? no. Por esa Vostede está rebatez. indo de campeón e de abusón. Claro, A ver. eu teño maioría absoluta e Mire. aplico Mire. deste xeito que desde logo é indecente. Vou terminar a miña eu intervención. entendo que vostede teña que rematar o pleno. Perdón, vou terminar a miña intervención con respeto a vostede. Mire, eu non lle vou entrar no xogo. A miña lei permíteme cerrar os plenos. E se cada intervención que faga, se lle dou caña, ten que vostede volver a intervenir, estamos aquí todo o día, non? Pero pídolle... Eu o único que lle pido é que vostede non sexa abusón no sentido de que debatan cos meus concelleiros e depois que se maten entre eles e eu pecho de campeón e o que diga non lle dou a posibilidade da oposición de rebatirlo. Bueno, Pois ben. eu eso, permítame que non lle consuma. Eu entendo que vostede teña Paréceme que ben. pechar, pero que nos dé os demais a oportunidade de rebatirlle. Xa lla Polo dei. menos un turno. Xa lla dei, pero É vamos a que é ver. moi ventaxista, Pero porque vamos está a dicindo ver. cousas Pero que non vamos a ver, son certas. eu non fixen a norma, señor Vilariño. Eu non fixen Como a que norma. non? Logo, Nós non que pasa? facíamos Que eso que cando está eu cerre vostede un pleno, facendo. vostede, No, por no. alusións, vai estar falando Nós sempre. non facíamos o que vostede está facendo. Non o facíamos. Ben, non se preocupe. Vou a terminar a intervención con respeto a usted. Doulle un turno de palabra para que se defenda. Despois, volvo cerrar eu e rematou o punto de debate, vale? Voulle decir, mire, vostede acusa o señor Nardo Bernabé de vago. Por eso eu lle contesto a vostede. O señor Nardo Bernabé todas as semanas me recorda as rúas. Son 4. A Rúa Calzada é de outro proxecto e as outras 3 fixo o mesmo consulting. As que fixo o mesmo consulting, Memoria do Neno Labrego, Montefaro e máis Maruja Gutiérrez, hai que reformar o proxecto. Non se pode xudicar tal como está. Punto. Non se pode xudicar. E se quere, non teño incumbinte en enseñarlle o porqué. Vale? Segundo, eu non sei, eu non creo, señor Vilariño, que nós, cando estábamos na oposición, se vostedes traían aquí un proxecto, aínda que tuvera defeutos, que lle botáramos para atrás. Alegábamos, e se vostedes nos dicían o que nos parecía razonable, votábamos a favor, Votamos moitas cousas do goberno anterior a favor. Moitas cousas. Só hai que ir ás actas. E poderá comprobalo vostede. Por lo tanto, o señor Nardo Bernabé exerce a súa función como corresponde. E se non saca máis temas pa diante, é porque non se dá. E cando os teñamos feitos, imos sacar esas 3 rúas. Cando os teñamos. E imos sacar absolutamente todo o que nós prometemos que íbamos facer. E iso, aínda que lles doea, porque eu entendo que lles doe, é un problema de vostedes. Como é un problema de vostedes, non querer aceptar que son a oposición. Por son a oposición. Quixo o povo de Larín así. E non lle temos que facer. Así que, mire, o señor Nardo Bernabé, que vostede lle chamou o que lle chamou, non me parece xusto eses ataques que fai vostede de cando en vez aos concelleiros do goberno. Uns caenlle máis ben, outros caenlle máis mal. Está vostede no seu dereito de que lle caigan ben ou mal. Pero vostede non pode aproveitar, e chamolle a atención por eso, porque me parece de mal gusto que este señor, sin saber que iba a dicir vostede, foi ao baño ou onde lle dou a gana, ausentouse o momento do pleno, e vostede falando del, cando chega, fai un ataque furibundo que o pobre Nardo supoño que non sabía onde viñan os tiros, porque non estaba sentado no hemiciclo, bueno, no ciclo, no redondo. Non estaba sentado no redondo este. Ele é máis de bares. E como non estaba sentado no redondo este, pois paréceme inmoral o que vostede fixo con el. Por iso lle digo que ele si se preocupa. Eu podo lle asegurar que non hai semana que non me chame 3 ou 4 veces por temas que teñen que ver que a súa delegación. Que ocorre? Van ao ritmo que dan ido, porque antes non o damos levado. Eu podo asegurar que en canto que teñamos solventado o proxecto
desas 3 rúas, as sacaremos. Eso aseguro eu. Dou a miña palabra. E tamén lle aseguro que en canto que teñamos solventado as deficiencias do campo de fútbol de Vilatuxe, que o sacamos inmediatamente. Sabe? Que tamén está ahora mesmo a remollo ese proxecto, porque había cousas que estaban que houve que correxilas. E non sei se o señor Medela lle así informaron, pero se non eu pido ao concelleiro delegado de Deportes que lle informe ao señor Medela as deficiencias do proxecto de Vilatuxe. E por eso está reformando agora o arquitecto que o fixo, porque despois non ten arreglo. E iso é unha responsabilidade nosa. E non queremos facer unhas cousas que despois non valgan. Aí parece ser que iba un césped que non valía e houve que cambiálo. E quitaros outras cousas e houve que cambiálo. E ese é no que está ahora mesmo, por eso retrasou. Se non estarías axudicando. Entón, dito isto, señor Vilariño, por alusións, doulle a palabra para que diga o que queira decir. Pero sexame breve, non me introduzco outros debates, que despois se me introduzo outros debates, despois tamén lle dou. Mire, vostede minte sistemáticamente. Co tema do pobriño, concelleiro de Obras, eu lle dou a oportunidade de falar aquí para ter a capacidade de rebatirlle o que di nos bares. Entón, eu, como me gusta debatir, creo que o que se hai algo que odio é a cobardía da xente. Quere traer vostede os bares a este debate? No, a mí o que me gusta é que a xente, por iso lle chamo cobarde, que sexa, precisamente, tan cobarde que cando non ten ninguén para rebatir as cousas as diga auténticas mentiras. Mire, vostede está mentindo, ademais. Mire, o proxecto da Rúa Calzada, a remodelación e a subvención, xa se conseguiu a subvención da Rúa Calzada, conseguiuse sobre a remodelación do proxecto. Sabe con que data? Do 11 de marzo. A Rúa Calzada está desde o 11 de marzo aprobado e conseguida a subvención coa súa remodelación do proxecto, dos erros que tiña. Que fixeron desde o 11 de marzo? Chamalo 3 ou 4 veces o concelleiro a vostede. Ande, contelle eso a Santa Rita. A Santa Rita o teñen para licitar e non o licitan, porque son unhos incapaces, por un lado, e por segundo lado, porque o que queren é dilatar no tempo esas obras para que a xente pense que é xestión de vostedes. Téñeno desde o 11 de marzo para facelo. E o paquete das outras 3 rúas que lle dixei aí, vou pedir por escrito ese expediente e vou ver se se modificou algo ou non, se se fixo algo ou non nestos meses. Estou por apostar que non, pero como non o sei, non o aseguro. Pero lembrome de sobra, co da Rúa Calzada, e vostede é coñecedor de sobra do que lle estou dicindo, por eso lle digo abertamente que está mentindo, abertamente, de que esa é a situación. A subvención sobre a Rúa Calzada está aprobada en marzo sobre a súa remodelación do propio proxecto que tiña un montón de eivas do técnico municipal que o fixo e houbo que dalo fora para que precisamente o que era o seguimento depois da obra, pero que tamén axudaron a pechar dito proxecto para conseguir a subvención e arranxar esa obra. Polo tanto, están mentindo. E este é o goberno que vostedes a ver, por alusión xa debe estar terminando, é que vostede é un abusón do tempo, é dicir, vamos a ver, xa me dixo bastante. Correcto, a primeira, é evidente o seu papel de mentireiro neste tema. Segundo papel, fíxenlle na primeira intervención miña unha pregunta respecto á radio municipal de onte, sobre a Brigada de Obras, que quixera que me contestara se é certo que dixo iso ou non, porque tamén é outra soberana mentira. E así yo afirmo. E sigue sin contestalo, Sobre a Brigada Municipal de Obras, que me pregunta me fixo, perdone. Hostia, sí, ves, claro que... Xa sei o que significa eso. Que fixeron vostedes ese traballo, un traballazo ímprobo. Vale. Cando saben que ese traballo quedou feito do goberno anterior. A ver, miren, eu entendo que doi moito certas cousas. E como entendo que doi moito certas cousas, non vou nin siquiera entrar nelas. Por lo tanto, mire, señor Vilariño,
reláxese. Pero reláxese Tranquilícese, vostede. que eu pero son non faga da respetuoso mentira- con vostede. Non- Eu só lle pido non unha faga cousa. da mentira Eu quero o que seu xeito sepa, de actuación. que cando ataca un concelleiro Bueno. meu está me atacando a min. Quero que o sepa. Pero que vostede está mentindo. Séntame Pero moi que- mal. pero Perdón. como que un A ver, concelleiro? estou... Pero que non poña un concelleiro, quen está mentindo é vostede co tema da calzada, que yo estou dicindo a eu vostede, dei a palabra, é vostede quen está mentindo. dei a palabra Como pode dicir que a respetuosamente, rúa perdón. calzada está Dei, chea a ver, por favor, ervas? dei a palabra. Vostede interveu. Ahora estou eu, estáme interrompindo constantemente. Pero rebátame o que lle estou dicindo, Eu porque voulle senón rebatir... sigue mentindo. A ver, pero por favor, déxeme intervir a min. Eu vou dicir o que me dé a min a gana, non o que quere que diga vostede. Pero está mentindo. Eu vou dicir o que me dé a min a gana, non o que quere Pero vostede diga que a diga. verdade, diga o que lle dé a gaña, pero diga a verdade. Tranquilizouse. Eu estou moi tranquilo. Pois apaga o micrófono. Apaga o micrófono, por favor. Mellor así. Mire, vostede interprete o que eu queira. Eu a mí o que me molesta de vostede é que está cada pleno atacando persoalmente a un membro do grupo de goberno. E cada un nas tabernas, supoño que decimos o que nos dá a gana. E cada un é dono do que di nas tabernas e tamén neste plenario. E vostede non me pode increpar a min nin a ninguén polo que dixen na taberna de Suso ou que dixen na taberna do Moncho. Por a seguinte razón. Primeiro, porque ao mellor non é certo. Porque ao mellor o correvidile, mentecato, mala persoa, el ambecús que lle comentou a vostede o que dixera Nando, é ao mellor un impresentable, mala persona, paro de calificativos, que o que quere, unha de dúas, pode querer avinagrar a vostede. Porque outra cousa é que o ir a vostede. Pero o que lle dixen que dixe de vostede calquer concelleiro é outra historia totalmente distinta. Se eu fixera caso o que me din vostedes nas tabernas de min, teria que coller unha metralladora política e ametrallalos a todos. Pero non o fago. Por que? Porque sei que cando mo din, primeiro, dudo da intención que sexa boa cara a min. E, polo tanto, eu pídolle que faga ese exercicio. Pídolle que a intención que sexa boa. Dudo. Salvo que sea un íntimo amigo meu. Pero é que os íntimos amigos de cada persoa, señor Vilariño, contanse cos dedos dunha mão. Non máis alá. A mí, se un amigo dos 5 dedos que teño na mão me di algo, si yo crea pie juntillas. Se mo di calquera conocido. De entrada poño en cuarentena. Porque pode ser para un montón de estrategias. Humanas, por suposto, pero ao fin e ao cabo estrategias. Así que non faga caso do que lle contan, do que din de vostede. Porque como mínimo a mitad é falso. E como mínimo a outra mitad leva intencionalidade ou ben de facerlle a pelota a vostede ou ben de facerlle prexuicio a esa persoa que di que falou mal de vostede. Non vexo a Nardo, porque aquí en Lalín conocémonos todos, falando mal de ninguén. Outra cousa é que digan, outra cousa é que... Estamos falando dos orzamentos, dunha anécdota non fa os orzamentos, falemos dos orzamentos, entende? Rebátame o tema da rúa calzada que mentiu, rebata os temas que lle estamos dicindo. Déixeme falar, Pero, déixeme falar. Sobre as cuestións de nada... Por favor, déixeme falar, se quere. Eu creo que debedes facer, cada un que faga o que estime oportuno, pero que debedes facer menos caso ás películas que vos contan e máis o que é a realidade desta casa. E para facer a intervención que pecha este debate. Os debates plenarios, vostedes pensan que valen moitísimo para facer política. E sí que valen, pero relativamente. E ata aí podo falar. Ata aí podo falar porque non lles vou explicar a vostedes a arte da estrategia política porque sabrían tanto como a min e eu sería un perfecto parvo e poñiré a vostedes nunha posición de superioridade.
xa que só que eu sei e sumamos o que vostedes saben, estarían por encima de min, políticamente falando. E iso non o vou a facer. Así que non pensen que estes plenos que son a mamá de Tarzán, porque non o son. Estes plenos valen por o que valen. Pero o que nos importa ao goberno do PP é a acción. Xa sei que non sale como todos queremos, porque este presuposto a min gustaríame velo aprobado no mes de setembro. Entón habría tempo para todo. Hasta por o que di o señor Cuíña, de chamalo e dicirlle, a ver, a cambio de que votes a favor, que é o que queredes? Hasta habría tempo para iso. Pero é que non hai tempo para iso. Perdón, xa falaremos do 20, estamos falando do 19. Pero é que non hai tempo para iso. Non hai tempo para iso porque non temos tempo real, nin material. Sei que imos con calzador. Si, obviamente, no mes de xuño eu soubera que o presuposto do ano 19 íbamolo traer o 22 de novembro, houbera pasado directamente a facer o presuposto do ano 20, sin dúbida. Pero é que eu contaba que as ferramentas que teño ter este presuposto para setembro. E por eso dicíamos, oye, son 3 meses, pero son 3 meses. Entón, que ocurre? Que ralentizouse todo, máis do que queríamos. Pero ainda así estamos satisfeitos. Somos conscientes de que chegaremos ou non. Bueno, se vostedes poñen algunha pega, chegaremos máis polos pelos, e se non, chegaremos menos polos pelos. Pero polo menos vamos intentalo. Polo menos imos intentalo. Porque queremos solucionar unha serie de problemas. E se o intentamos e non o conseguimos, daremos as pertinentes explicacións. E se o conseguimos, tamén daremos as pertinentes explicacións. Eu creo que é coñecido por todos vostedes que o Concello de Lalín ten certas dificultades de funcionamento, porque non temos suficiente persoal, e mentras non poñamos en claro todo o tema da RPT, non imos ter eso solucionado. Temos moi pouca xente en contratación, por eso non salen as obras cando queremos que salga. Perdón, nin a contratación, eu, por exemplo, podolles asegurar que por darlle prioridade a unha serie de obras, aínda non me pude sentar que a xefa de contratación a ver o pliego da auga que me deixaron feito vostedes. Non o puden ver. Gustaríame telo visto, sí. Preguntei varias veces por el, sí. Pois co que nos criticou por non ter o da auga, vostede leva 6 meses e sigue, perdón, admite sin facer pero, nada. por favor, incluso amenazounos con judicial... A ver, por favor, déxenme rematar. Ameazou con judicializar o tema da auga. Non entren ao trapo por todo, que estou sendo moi respetuoso. Estou sendo moi respetuoso con todo o mundo. Agora daste conta das dificultades tremendas. Estou sendo moi respetuoso con todo o mundo. Por iso que dicía eu que tiñan que empezar felicitando ao anterior goberno. Por favor. Ben que o fixeron. Se o fixeran ben non estaríamos ao revés, home. Se o fixeran ben estarían vostedes aquí e eu aí. Estamos ao revés, por tanto non o fixeron ben, Santalla, non te equivoques. Que ti eres vos sindicalista, pero eres moi mal político, faime caso. Bueno, non mo tomas a mal, non quero dicir eso. Non quero dicir eso. A ver, remato. Nos temos que arar cos bois que temos. E vostedes araron cos bois que tiñan. E os bois que temos nós e os que tiñan vostedes son os mesmos. E é unha realidade que é intangible. Intangible non, que é un axioma. E, polo tanto, non necesita demostración. Vostedes tiñan o mismo persoal que temos nós agora. Nos fixemos, perdón. Nos tiñamos algunha baixa vale. Que por milagre divino se incorporou con vostede e que era pero clave. Déixeme intervir, por favor.
Déxeme intervir, que quero rematar. Pero como lles escoce tantas miñas intervencións, non me deixan nin articular dúas frases seguidas. Que vostede ten capacidade de sanar a certos funcionarios, e iso aplaudo yo, pero non me diga que teñamos o mesmo persoal. Eu creo que... Déxeme falar. Déxeme falar, por favor. Non lle vou a dar a palabra. Estou terminando, e vou a terminar, e vou dicir o que quero dicir. Por favor, estou sendo respetuoso. Mire, vou a terminar dicindo, nós aramos cos bois que temos como vostedes araban cos bois que tiñan. A realidade é que algo mellor saberemos xunguir os bois para facer un rego máis dereito ou máis torto. E, polo tanto, esa habilidade é nosa. Nós estamos aprobando xa aquí un presuposto e vostedes en 2 anos e pico non foron capaces de traelo. E que teña a desfachatez de decir, por exemplo, Santalla, que porque non trouxemos os presupostos en tempo e para agarrar e ir mexar e non botar gota. Porque, mire, o presuposto que estamos aprobando tiñan que aprobalo vostedes hai un ano. Por lo tanto, home, repróchenos calquera outra cousa, non eso. Repróchenos o que queira, diga que son malos, mal feitos, o que queira. Admítollo, non me diga que os traemos a destempo. Porque o traemos a destempo porque vostedes non nos fixeron. Se viñeran a tempo, xa estarían feitos. Así que, señor Santalla, mire, probablemente. Non o sei. Unha vez estudiado, probablemente. Bueno, mire, non queira. Mire, señor Cuíña, mire, nós aquí trouxamos un orzamento que vostedes, compromiso, por favor, que por vostedes, mire, nós este presuposto, si vostedes, señor Cuíña, non introduzca novos debates, mire, si vostedes houberan traído este presuposto hai un ano, nós houbéramos votado en contra segurísimo. Sabe por qué? Porque é un mal presuposto. Nós houbéramos facendo totalmente distinto, pero é que temos que traer o que vostedes gastaron, Concho, a ver se se enteran. Claro que houbéramos votado en contra. Por que? Porque non é un presuposto que nos desexamos. Perdóneme. A ver, mire, perdón. Négome a votar a favor un orzamento que o alcalde di que é malo. A ver, Négome. mire, señor Cuíña. Mire, eu creo que son moi xeneroso deixándolles que interveñan o que queiran. Pero deixenme vostedes a mí intervenir tamén o que queira. Que eso sexa respeto moto. Eu xa sei que non lles gusta. Este presuposto, se vostedes o houberan presentado un ano, nós votámoslo en contra. Pero é que agora somos os que estamos gobernando e temos que aprobar as falcatruadas todas que fixeron vostedes, porque senón non nos aproban porque o interventor non o faría. No aspecto político de non fazer a xestión adecuada. Polo tema do conservatorio votaríades a favor, seguro, non? Polo que dicíades, que me iades votar. Se hubiéramos feito nós, sí. Nós votamos a favor o que nós facemos, non o que fan vostedes. Que ocorre? Este presuposto noso está condicionado porque vostedes que gastaron o presuposto, como é normal e habitual, antes de maio, temos que encaixar as pezas porque senón de outra maneira non se pode. Claro que votaríamos este presuposto en contra, señor Cuíña, claro que votaríamos. Pero é que non podemos votalo porque agora temos que arreglar a situación de fazer un presuposto en vez do ano anterior en facelo cando está acabando o ano. Claro que sí. Porque nós teríamos este presuposto? Non. Temos que ter este presuposto? Sí, por imperativo legal, porque o interventor non me fai outro presuposto distinto. Se non, asegurolle que sí. Así que quedou aclarado. Vostede quería buscar unha noticia dicindo votaríamos... Claro que votaríamos en contra deste presuposto. Por supostísimo. Que estás diante de xente que saben facer un orzamento, fixemos dous, e que sabes de sobra que máis do 80% do orzamento quen o fai é intervención. E aí é donde ti estás mentindo aos que nos están escoitando nas súas casas. Termino. E iso non está ben. Termino. Mire, isto de transmitir os plenos en streaming ten as súas ventaxas e ten os seus inconvenientes. Regularizarémolo, ou regularémolo, o mellor posible. Entendo que pactado, supoño, non haberá ningún problema, para que todos poidamos intervir en tempo e forma e solo cando nos toque. Empezando por un servidor, pero solo cando nos toque. Pero é que un servidor ten
os privilexios que me dá a lei, nin máis nin menos. E estou nos intentando utilizar o menos posible. Se non, miren os debates de outros organismos parecidos. Mire, remato. O que contan son os feitos. O que contan son os feitos. E os feitos son os que son. E nós, mal que ben, fixemos algo para solucionar unha serie de problemas. Cousa que hasta agora aquí non se fixo. E miren, algo que non mo tomen a mal. Non mo tomen a mal e pensarán vostedes que yo digo para que mo tomen a mal. Pero non mo tomen a mal. Comentoumo no anterior pleno, uns días despois, comentoumo no anterior pleno un exconcelleiro, amigo meu, que é Pincho. Comentoume Pincho e díxome algo así como, non sei se traducirei ben, dixo: deben ter os nosos contrarios almorranas políticas porque paran moi mal na silla e están sentados de mala gana. E fastidia moito politicamente falando. Perdón, e lamento. E agora nós, se poñemos a parir a Pincho, resulta que estamos insultando a unha persoa que non está aquí. Por favor, Hombre. por favor. Pincho Mire, onde está? mire. Pero Pincho onde está sentado? Perdón, mire. Pregunto, Pero onde está non, sentado Pincho? Pero digo, a ver, Claro, ahora que temos estou que falar terminando, mal de mire. Pincho. Eu sei que Claro, están... onde está sentado Pincho para decirnos a nós Eu onde sei, estamos pero non sentados? lle di nada. Hombre, por Comentoumo favor, a min. menuda forma de armada. Comentoumo a min, mire. Home, precisa Mire, de eu sei- Pincho, Dios, A ver. esa mente privilexiada, sí. Mire, voulle explicar. Termino. A verdade, a ver, non estou falando, a ver, cando un para mal nun sitio é porque ten un problema. Estou falando políticamente, non do resto. Estou falando políticamente. Mire, eu só sei que, mire, debe doer moito. Debe doer moito ver os teus contrarios facer en 5 meses o que vostedes non fixeron en 2 anos. Eu sei que debe doer moito, e por eso paran mal na silla, políticamente falando. Paran mal na silla porque fastidia. É dicir, nós teremos as nosas eivas, pero algo fixemos. E algo que se fixo é máis que o que fixeron vostedes, porque neste tema non fixeron nada. Eu quero agradecerlle a todos os funcionarios. Eu quero agradecerlle. Vostedes, ás veces dá a sensación de que vostedes deben pensar que nós somos parvos. E nós non somos parvos. Por lo tanto, ala vostedes, fagan o que queiran. Mentres pensan que somos parvos, é para nós unha boa situación. Eu quero agradecerlle para rematar a todos os funcionarios que fixeron posible, aínda que tarde, poder traer hoxe aquí o do padroado, poder traer hoxe aquí este orzamento. Intentaremos, nos días que quedan do ano, que entre en vigor, para que o 1 de xaneiro, en vez de entrar o orzamento do 2017 prorrogado, entre, aínda que só sexa por un día, entre prorrogado o do 2019. Intentarémolo. E intentaremos preparar as bases de contratación con antelación para poder contratar máis pronto que tarde os profesores do conservatorio. E iso para nós é un motivo de satisfacción, porque o que contan son os feitos. Podolle facer unha cuestión de orden de algunha cita que me envía tamén algún Non, compañeiro? vou a votar, vamos a votar. Eu pídolles respeto, como nós respetamos a vostedes, na mesma proporción, eu pídolle respeto a vostedes, o mesmo que respetamos nós, e sepan que detrás de calquera acción que fagamos, aínda que non acertáramos, hai moito traballo. E vostedes deberían sabelo. Quedou clarísimo. Por lo tanto, cando queiran vostedes, e eu non teño inconvinte, falámoslo tamén se queran na xunta de portavoces, facemos un pleno sin cobrar, para que non parezca que queremos cobrar, facemos un pleno sin cobrar, que se titule algo así o equivalente ao debate do Estado da Nación ou do Estado da Autonomía, porque facemos un debate sobre o Estado do municipio.
Eu xa lle collo a palabra, digolle que sí. Perdóneme, E porrateamos tamén os que tedes salario, supersalario, que perdades ese día, Porque, vale, e entón temos ese debate cando que irá. Eu non teño un inconveniente, sabe por qué? Porque non me dan medo, políticamente falando. Pero que veña Pincho. Non me dan medo políticamente falando. Mire, eu só lle digo que é ao mellor incómodo, pero hai que acatar a situación que nos toca vivir a cada un. E eu podo falar desde o coñecemento de causa de que estuve nos dous bandos, na oposición e máis aquí, no goberno. E aí esperemos seguir. Equivócanse, señor Vilariño, cando pensan que facendo moita feira nos plenos ganan interios políticos. Eu tamén o pensaba. Deime conta de que era un erro. Os tantos políticos gananse noutros sitios. Pero vostedes verán, eu sei que hai un día ao mes, que hai que vir aquí a un pleno, que facemos aquí unha actividade circense, e sabe unha cousa? Non, convírteno vostedes nun circo. Convírteno vostedes nun circo. E eu tamén. Ben, non é un circo, non, di convertídelo nun circo. Non é un circo. Isto debería ser... Por favor. A ver, eu falo... Ben, mire, están tan resabiados e tan doídos que non sei por qué. Ben, como queiran vostedes, sempre están introducindo nos debates cousas novas que non teñen nada que ver co punto en sí, porque lles convén, pois introducenas vostedes, especialmente o señor Vilariño, pero ten todo o dereito do mundo, polo tanto, como ten todo o dereito do mundo, que faga o que queira, que nós faremos o que tamén estimemos oportuno. Vamos a votar o orzamento que é o froito da xestión de un goberno que non ten nada que ver connosco, pero que por responsabilidade temos que aprobalo. Vamos a votar un orzamento no que ustedes van a votar en contra o seu propio orzamento. Votos en contra? O 14% ten que ver con usted. Vale. Entonces, usted vota a favor do 14%? Vamos a votar. Estou votando, señor Santalla. Estou votando. Votos en contra? 7. 7, César. Abstencións? Hai algunha abstención do goberno que non lle gusta este presuposto? Pois non hai ninguna abstención, votos a favor. O goberno. Queda aprobado por maioría. Levantamos a sesión. Permanezcan un momento nos seus escanos, por favor. Só unha cuestión que ten que ver co pleno que ven. Xa que estamos aquí todos, aclarámola.